Bos días a todos. Empezamos o pleno ordinario do mes de febreiro no Concello de Carballiño. Por causas de diferente axenda, pois cambiouse para o día luns 2 de marzo de 2026. O primeiro de todo, facer unha condena a estas guerras que empezan estes días, que intentar buscar pois o maior consenso posible, buscar a paz o máis rápido posible, porque isto nos leva a todos a situacións que non deberíamos. Empezamos ca parte resolutiva, a aprobación da acta da sesión anterior. Abstención. Nos a favor e a favor. Empezamos co expediente 1364-2026, disposicións normativas, aprobación do regulamento do funcionamento do viveiro industrial de empresa do Carballiño. Neste expediente o que ven é a aprobación do regulamento que temos programado para o viveiro de empresa de Carballiño. Dende o Concello de Carballiño, pois, ábrese un novo centro, hai unha subvención da Xunta, pois, fíxose un viveiro de empresas. Este viveiro de empresas está formado por 3 naves pequenas, con un coworking, o que ven unha sala de reunións, unha oficina para a administración e xestión do centro, uns aseos homes e mulleres, vestiarios e un espacio de traballo disponible para cada empresa. Unha nave 1 de 78,50 metros cuadrados, unha nave 2 de 75,52 e unha nave 3 con 78,50 metros cuadrados. Un pasillo, auga, limpeza, todo isto. O que buscamos con eso é fomentar o emprego e a creación de empresas. Poderán solicitar autorización de uso de distintas instalacións do viveiro, empresas recentes ou empresas en proxecto de construcción ou novas. Que buscamos? Pois que Carballiño siga medrando no texido empresarial e que dar oportunidades ás novas empresas que se van a constituir. Os precios de salida son uns precios moi asequibles. Cada nave de cerca de 80 metros cuadrados sale entre 152,09 euros ou 158,10 euros mensuais. Son os precios que para unha nave, eu penso que son moi asequibles e moi fáciles de asumir por calquera empresa. Buscamos eso, novas empresas que podan asentarse no Concello do Carballiño. Con esta explicación, pois, dou a palabra a Sofía por si ten algunha cousa. Gracias. Grazas, alcalde. Ben, moi bo día a todos e a todas. Pois, bueno, neste expediente imos falar do viveiro de empresas do Carballiño, anunciado xa no 2022, e por fin temos, sobre a mesa o regulamento no 2026. Esta iniciativa, pois, sen dúbida, pois, poderá ter moita importancia para o futuro económico do noso Concello, sempre cando se desenvolva un modelo económico, que sepamos cal é o modelo económico que queremos desenvolver e que queremos construir, non? Nos sempre vamos a apoiar todas as iniciativas que sirvan para crear emprego digno, para fixar poboación aquí e para xerar oportunidades, obviamente, para a nosa veciñanza. Pero consideramos que o problema non só é a existencia ou non existencia dun viveiro de empresas, non. O problema sería pensar que con construir esta infraestructura, pois o traballo xa estaría feito. Entón, a realidade do Carballiño, que é coñecida por todos nós, vemos como, e por outras localidades tamén, vemos como perdemos poboación nova, como moitas persoas teñen que marchar fora para, atopar oportunidades laborais, e sabemos que o tecido económico local precisa renovación e diversificación,
Entón, pois neste contexto, un viveiro de empresas pois pode ser unha ferramenta moi útil, non? Sempre cando vai acompañado pois dunha estrategia económica clara e continuada no tempo. Si analizamos, bueno, a documentación que se nos presenta, atopamos, bueno, unha serie de fortalezas que, pois, ese investimento público, as instalacións, inda que, bueno, o número de empresas é pequeno o que pode acceder, pero estamos empezando, os prezos poden ser accesibles para as persoas emprendedoras, entonces, bueno, isto é positivo, non? Pero tamén temos que ver algunha debilidade e non a podemos ignorar, non? Como decía, falamos dun viveiro con a capacidade limitada e, bueno, isto significa que o seu impacto real pois dependerá totalmente da xestión política que se faga, evidentemente, porque, bueno, penso que temos que telo perfectamente planificado, dinamizar, apoiar bueno, esas empresas emprendedoras que ao principio sempre, bueno, teñen serias dificultades, facer un seguimento despois para ver cales siguen e cales se estancan ou desaparecen e, bueno, eu penso que deberíamos trasladar ou deberíamos ter claro como neste caso vostedes como goberno municipal que é o que van a ofrecerlle, a parte da infraestructura, que é o que van a ofrecerlle a esas empresas que van a empezar, a eses emprendedores, que suele ser xente moza, ese acompañamento que se lle vai a facer, non? Eso creo que é algo que debemos ter claro e que é moi importante para o futuro, tanto do viveiro como de todas aquelas persoas emprendedoras. Neste primeiro turno, nada máis, moitas grazas. Ben, moi bo día. Bueno, a verdade é que por unha parte dá gusto poder falar por fin de algún avance no que é o ámbito industrial, non? Porque nesta corporación as veces que falamos de industria foi para poñer en riba da mesa as deficiencias que siguen sendo moitas do parque empresarial. E é a primeira vez que se trae unha proposta por parte do Goberno. Non é sen tempo, este proxecto do viveiro de empresas bota a andar xa no ano 2017 ou 2018, se non lembro mal, bueno, estamos aquí en 2026 aprobando as bases reguladoras para o seu funcionamento. É certo que xa se nos decía, buscando un pouco en prensa antecedentes, no ano 2023, o alcalde titular, o señor Fumega, decía que as instalacións xa estaban feitas e que o Concello xa contaba con as bases. Curiosamente vemos que a proposta da Concellería para a elaboración das bases, según os documentos que temos, é do 13 de febreiro deste ano, pero, bueno, serían outras bases ou que fora. En calquera caso, vamos ao fondo da cuestión. Temos dúas preguntas que nos gustaría foran respostadas agora ao principio. En algún momento se falou da posibilidade de buscar a colaboración de AICA, da Asociación de Empresarios do Parque Empresarial, para o funcionamento deste viveiro de empresas. Gustaríanos saber se se desbotou esa posibilidade, se foi así, por qué. E despois, bueno, o que podemos ver nos datos económicos é que o custo en dúas fases da construción do viveiro de empresas ronda prácticamente os 350.000 euros se non temos malos datos. Gustaría que non lo confirmaran na súa próxima intervención. Con respecto xa directamente ao que di o propio regulamento, temos unha serie de matizacións ou preguntas para que a revisen, para tentar que, bueno, unha vez que se fai, unha vez que chegamos a este punto, que sexa pois o mellor posible e que non vai traendo problemas nun futuro. Por exemplo, no artigo 3, que é a localización e as características das instalacións, fala do que é a zona de viveiro industrial e despois fala os servizos a prestar no viveiro son suministro de auga e luz, limpeza, sala de formación, sala de reunións. Neste punto non queda nada claro quen presta eses servizos ou a quen se refire. Os servizos a prestar no viveiro son un suministro de auga e luz e demais. Hai un conflicto que, bueno, despois entrarei no das empresas novas porque queda un pouco no aire. As empresas que están en proceso de constitución, que poden ter dereito a ocupar un lugar nese espazo, pero, como digo, creo que se contradicen dous artigos. No artigo 6, a convocatoria,
fálase de dúas posibilidades, dous métodos que non especifica cal se escollería, sencillamente, e poderase realizar en calquera dos dous seguintes métodos. Convocatoria pública conxunta total ou parcial dos espazos, efectuada por o órgano competente para a súa resolución, ou convocatoria continua en función das vacantes. Vale, entendamos que en función da situación que se vaya dando se escollerá unha ou outra, pero non se especifica cal se vai facer ao primeiro. Entendemos que será unha pública conxunta, pero non se especifica e sería bo para que as bases foran o máis rigurosas posible, que se aclarara como se vai facer inicialmente. Ben, no artigo 7 falamos de solicitudes e di que no caso de que a inscripción, a solicitude, o requerimento por unha empresa solicitante se faga por correo postal, terán que remitir ao Concello a documentación mediante fax, telegrama ou correo electrónico. O do fax xa me parece bastante anacrónico, é dicir, non hai fax no Concello de Carballiño, sonalles case un fax aquí. Cal é o número de fax? É dicir, en caso de habelo, sería interesante incluir nas bases o número de fax, que me extraña que o haxa, pero bueno, o do telegrama, bueno, e o correo electrónico que se deberían dirixir os interesados. Non estaría de máis incluílo xa nas propias bases. O do número de fax, de verdade que me ten, porque eu só sabía que entrara un fax aquí do Sergas, que nunca se viu, pero nos últimos 15 anos non lembro que se empregara o fax para nada. Vale, aquí vamos a das empresas en proxecto de constitución. Creo que me vai quedar gran parte da intervención para o segundo turno, pero bueno. As empresas en proceso de constitución fálase de que se lle dá un prazo para a obtención do NIF que moitas veces, ao mellor, non están na man das empresas. Ás veces hai máis retrasos en conseguir o NIF definitivo. En todo caso, habería que calcular se eses prazos son posibles ou o imposibilita. Estou vendo que lle dan 20 días hábiles. E iso non depende das empresas, moitas veces depende de Facenda, depende de como funcione a documentación. E para pechar esta primeira quenda, despois continuarei, quero me deter na composición e funcionamento da Comisión Técnica de Valoración, que quen realmente vai estimar todas as valorar todas as propostas, vai decidir quen ocupa, quen non ocupa, en que condicións, e incluso vai a decir cousas posteriores, e chamame a atención a súa composición. Hai 3 membros, como no padroado do asilo. Un é o presidente, que é o señor alcalde, outro é o vogal, que é o tenente de alcalde, e outro é un técnico municipal, calquera, ou que nos sustitúa. Porque unha comisión técnica de valoración está composta maioritariamente por políticos, cando despois noutros ámbitos vemos que os políticos supoñen un problema, e pregunto eu, non tería máis lógica que foran técnicos municipais maioritariamente que nos compuxeran esta comisión técnica de valoración? É unha pregunta que nos parece razoable, sobre todo cos argumentos que se escoitan aquí. Sigo na segunda intervención con un par de detalles máis. Moi ben, vou responder como, bueno, dentro do Partido Popular e como alcalde en funcións. Hai varias dudas que, primeiro, de Sofía, que nos decía que en Carballiño pois facíase... Doulle conta a xente de que ahora mesmo temos un polo de emprendemento que é dos máis importantes de Galicia, que é no Cornuval, onde está a extensión agraria ahora mismo, pois ali un polo de emprendemento que calquer persoa axúdalle en gran medida, sobre todo a xente que empeza a facer emprendemento. Hai ali 4 persoas traballando e a verdad que está funcionando moi ben. O novo viveiro de empresas é unha aposta importante polas novas empresas, que se podía facer moito máis, estamos de acordo, pero é un primer paso. 350.000 euros de axuda autonómica, pois me parece unha... O sea, se poden ver as instalacións, pois quedaron moi ben, e pareceme unha boa oportunidade para o Concello de Carballiño facer novas empresas. E logo, por último, o novo parque empresarial, que é o gran futuro de Carballiño, que me parece unha das cousas millores para fixar población e para que Carballiño crezca. É un proxecto a futuro, non vai ser ni para este ano ni para o que ven, pero vai ser, estáse proxectando, o proxecto xa está casi rematado e a ejecución empezará, contamos que o ano que ven. Non quere dicir que vai a estar rematado, ni moito menos, unha obra moi grande para Carballiño, non se fai nin un ano nin dous, pero é moi importante para Carballiño e este é un peldaño máis que hai que subir para ter unha boa axuda e ter un parque industrial moito mellor do que temos e moito máis grande do que temos. Outras cousas que fala Adolfo, pois dentro
do que o regulamento. O regulamento está é un regulamento do estilo de todos os regulamentos que hai de todos os viveiros de empresas de Galicia. Pode ser. Eu non teño ningún interés en estar na comisión de seguimento como alcalde ou como tenente alcalde, non teño ningún interés. Eu cedería o posto a calquer persoa do Concello que estuvera interesado, algún técnico que estuvera interesado sin problema ningún. Non teño, xa vos digo, ningún interés en estar aí valorando empresas se hai alguén que pode estar moito mellor que a mí. Logo, na convocatoria pública, cando dice conxunta, penso que na selección, adjudicación e formalización, primeiro farase unha convocatoria pública, que quede claro, aberta para todo o mundo, de todos os espazos que hai no viveiro. Despois, que pode haber, ten un tempo máximo de cada empresa, pode estar 4 anos. Hai que deixalo claro para a xente que se poda apuntar. Non ten por que funcionar, por desgracia, todas as empresas non funcionan. E algunha empresa pode decaer por algunha cousa, por lo que sea. Nese caso, poderase facer unha convocatoria continua en función das vacantes e demanda existente. Pois iso é o que decimos. Podemos facer unha lista da garda, pero podese facer unha convocatoria posterior dependendo das vacantes que haxa. Por eso, pero o primeiro de todo vai salir aberto para os 3 espacios xuntos e que se poda presentar calquer persona. Desde aquí, o que máis me interesa é darlle publicidade a este viveiro de empresas. E que a xente pense que é unha oportunidade, 80 metros cuadrados nunha nave, unha situación moi boa no Carballiño, penso que por 150 euros mensuais, penso que lle pode interesar a moitas rapaces ou xente maior que faga unha nova empresa. A verdad que é unha oportunidade e penso que canto máis xente se pode apuntar, para nós é millor, porque temos a posibilidade de encher máis espacios e se vemos que hai moitísimas empresas, pois podíamos hasta volver a solicitar outro viveiro de empresas. Non funcionan os viveiros estos, polo que estou vendo en Galicia, nas cidades funcionan moi ben, pero nos pueblos non funcionan tan ben. Non somos unha villa, estamos a mitad entre unha cidade e un pueblo e espero que funcione moi ben porque Carballiño está crecendo e hai moitísima demanda de espazos e espero que funcione moi ben. Co tempo veremos, para a seguinte intervención seguiremos falando. Gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Para nós é unha excelente nova que veña este regulamento hoxe aquí a pleno. É un paso máis preguntaba cal era o noso modelo, Sofía, un paso máis en facilitar que dende o Carballiño, pois no ámbito industrial se podan ir alcanzando metas. Hai anos había feito unha colaboración co coworking, despois iniciativas privadas continuaron, e neste caso, pois isto tamén nos vai servir de termómetro para que outras empresas que sabemos que están aí tamén, pois podan incluso levar a cabo tamén un tipo de experiencias que eles lle sexan rentable tamén e que tamén, dende logo, faciliten a ampliación do espacio, que é no que se está a traballar agora mesmo nesa ampliación do polígono que vai asegurar o futuro industrial e laboral da nosa vila. Podemos, que vamos facer con estes emprendedores? Pois podemos poñer exemplo, dende logo existen organismos que xa están constituídos, que facilitan e asesoran e acompañan os novos emprendedores. Hai que pensar que isto, a parte de empresas de constitución recente, tamén está pesado en empresas futuras. Dicía Adolfo tamén contestándolle de que porque hai un prazo cando moitas veces a propia administración tarda, porque hai que poñer un prazo concreto, porque senón tamén perxudicaríamos a outros solicitantes. Dito isto, eu creo que a parte dese asesoramento que pode haber dende outros ámbitos, dende o Concello de Carballiño tamén se leva feito unha política de acompañamento, tamén incluso os propios
empresarios que se atopan agora mesmo no polígono. Falaba a Sofía de que se hai empresas que se estancan, que baixan. Nós podemos dicir que somos empresas punteiras e vemos como vamos medrando. No ámbito do metal vemos como recentemente dúas empresas están logrando metas impensables hai anos con contratos que permiten ou que incluso necesitan unha importación de man de obra especializada. Vemos como pasamos dos 15.000 habitantes, seguramente eso tamén axudou. E tamén, a parte do sector do metal, temos outros nos que somos, eu creo que, abandeirados, como pode ser incluso no sector da madeira, da transformación da madeira, onde no polígono tamén o temos, e tamén, como non, na da reciclaxe ou outros ámbitos que nos colocan nunha vanguarda, a pesar de ser unha vila do interior de Galicia, e eu creo que eso é porque tamén se están facendo as cousas ben, e porque contamos tamén cun pobo dinámico, que ese é o que fai que teñamos estes resultados. Despois, o tema do fax, que di Adolfo que é verdade, é curioso, pero bueno, en todo caso non o poden mandar se non o hai. E o tema despois... tamén falaba da sala de xuntas. A sala de xuntas ben regulado no propio regulamento o seu uso, onde di que terán que solicitar de forma previa, dicindo quenes van a acudir e o motivo da cita, se o van usar de forma regular, e tamén que as propias empresas teñen que facerse cargo de deixalo na situación na que estaba e incluso da limpeza. E, bueno, eu creo que nesta primeira... Eu creo que Pepe xa respostou a varias cuestións. Dicir que tamén respecto ao tema da comisión, efectivamente, hai moitas comisións técnicas que se constitúen para resolver varias cuestións no Concello, e esas comisións sempre hai un político porque ten que haber, porque forma parte da normativa. Por exemplo, na resolución de subvencións, etc. Nada, dicir que eu creo que esta xa contestou o Pepe. E penso que, bueno, en principio, nesta primeira intervención, pois nada máis. Nada máis. Gracias. Sofía, tes o segundo turno de intervención. Grazas. Ben, señor Fernández, ser optimistas na vida é moi importante, pero hai que ter conta de non caer no triunfalismo, non? Porque si nos quedamos solo co seu relato, vamos, temos o Carballiño na lúa e, bueno, eu penso que temos que seguir traballando. Por suposto que temos empresas punteiras as cales hai que felicitar e que sigan tendo moitos éxitos, pero tamén temos outras que teñen dificultades e, bueno, o traballo municipal penso que é mellorable. Si é certo que hai outros organismos externos, pero nós neste caso estamos falando do que respecta o Concello do Carballiño. Cando falaba de que non só nos podíamos quedar na infraestructura e lles preguntaba cal era o proxecto que teñen, a planificación que teñen, bueno, penso que explicacións deron poucas, remítense, como decía, a órganos externos que poden acompañar a esas empresas, pero realmente eu penso que o traballo importante e o máis cercano é o da administración local, non? As persoas emprendedoras, pois, sobre todo nos comenzos, pois precisan asesoramento continuo, precisan moito apoio nos seus primeiros proxectos. Eu penso que hai que apostar dende o Concello por sectores estratégicos que teñan sentido para o noso territorio. Non se trata de traer calquera empresa para aquí, non, senón aquelas que xeren un valor engadido e un emprego estable. Consideramos que é moi importante conectar o viveiro ca mocidade, bueno, a través de colaboracións cos centros educativos, cos centros profesionais, con ese talento novo que xera futuro aquí no Carballiño, non? E que non teña que emigrar, que é o máis importante. E despois tamén, algo que con vostedes non vai moito, que é a transparencia e demais, había que establecer uns criterios públicos e transparentes de avaliación anual, non, como decía, cantas empresas se crean, cantos empregos se xeran, e, bueno, para que a cidadanía, bueno, teña coñecemento.
E por último xa, eu penso que deberíamos integrar esta iniciativa nunha estrategia comarcal amplia, ter, bueno, a altura de miras e conectar este viveiro cos demais centros económicos da comarca. Bueno, como sabedes, nós o que defendemos é un modelo que aposte pola economía local, polo talento da nosa xente e por crear oportunidades aquí e non depender sempre das decisións externas, non? O viveiro pode ser unha peza importante, pero só se existe vontade política. E xa por último, no artigo 9, que na composición técnica da valoración, a composición, eu penso que seguindo, si manteñen a coherencia, deberían retirar os políticos da composición. E a miña pregunta é, si queren que a composición da comisión formen parte os políticos, que eu non teño ningún problema para elos, sempre defendín a honestidade da clase política. Entón, a miña pregunta é, porque non forma parte a representación da corporación ou un membro da oposición, e sobre todo me chama a atención que non forme parte si hai 2 membros, alcalde e o concelleiro de Industria. Penso que sería importante, non o alcalde e o tenente de alcalde. Aquí parece, non sei, o mellor equivócomo, que, bueno, alcalde e teniente de alcalde, neste caso o señor Fumega e o señor Castro. Si manteñen a coherencia, teñen que modificar este artigo dende o noso punto de vista. Gracias. Adolfo, tes a palabra. Ben, poderíamos estar horas aquí falando do novo parque empresarial de Maside, basicamente, porque hai que lembrar que son 100 hectáreas en Maside, 20 no Carballiño. Nos 10 anos que levamos a paso de tartarugas coitando que xa vai, que xa está o proxecto, que xa se pon a primeira pedra, e a realidade é que avanzamos máis ben pouco. Como decía, isto do viveiro non é que vaya moito máis rápido, pero xa o temos aquí, por fin, algo que non parecía tan complicado, e unha vez que está aquí vamos a tentar facelo ben. Por eso eu me molestei en ler as bases, estoulle puntualizando cousas que creo ou creemos que son erros e que son mellorables, e entonces atendan as cuestións que dicimos e analícenas. Xa non digo que as resolvan agora no pleno, nin que as resposten agora no pleno, pero vamos tentar sacar unha ordenanza reguladora xeitosa. Por exemplo, o artigo 11 di que a resolución da Comisión Técnica de Valoración, que, como decía, vostedes aquí propoñen que se composta polo alcalde, o tenente de alcalde e un técnico calquera que pase por ali, elevará a información ao órgano competente para que este decida, e o órgano competente é o alcalde. Non ten ningún sentido que o alcalde este na Comisión Técnica de Valoración e despois sexa o órgano competente que decide. Entonces, efectivamente, eu xa tiña aquí anotado a mesma proposta ou semellante a que fai Sofía. Eu creo que a composición lóxica sería que estuvera o concelleiro de Industria, que é o que está no día a día destas cuestións, que estuvera un técnico de esa área, da área correspondente, non un técnico calquera ao azar do Concello, e por que non un representante de AICA, da Asociación de Empresarios do Polígono, e que esa fora a Comisión Técnica de Valoración que fixera propostas que despois o alcalde tuvera que refrendar ou non. Parece moito máis participativo, parece moito máis amplo, parece moito máis aberto, e parece que é máis fácil atinar que dicindo, bueno, pois un do PSOE e un do PP, é sempre millor o tenente de alcalde e o alcalde para que non se nos mova moito a cousa, para manter o control. Parecenos que sería moito máis interesante. O cousa que nos chama a atención, saltando despois ao artigo 19, é que despois de ter investido 350.000 euros nesa instalación, a instalación eléctrica e a instalación de fontanería de saneamento van a ter que facer os que ocupen agora. E a pregunta é, despois poden arrancar todo e marchar, deixan o seguinte, porque claro, os primeiros que veñan van pagar o pato. Según di o artigo 19, literalmente, a instalación eléctrica hai un cuadro, a instalación de fontanería hai unha chave, e o que veña vai ter que poñer desde os lavabos, os váteres ou a calquer tipo de lámpara tal, pois parécenos que se debería especificar que dereitos ten a maiores os primeiros ocupantes con respecto aos que veñan despois e se poden topar con eso feito. Eu non lembro falar da sala de reunións na primeira intervención, sin embargo, Diego mencionouna, porque que haxa ali 3 empresas, que haxa unha sala de reunións ali, e que cada vez que a queiran usar teñan que pedirlle autorización ao Concello por escrito, reflexando, parece pouco operativo, sinceramente parece pouco operativo, unha cousa que parece máis sinxelo que se autorregule entre os 3 ocupantes, non? Porque e despois, por último, hai unha disposición adicional que a secretaria dirá, pero eu creo que non é a caída, ou que non é nin siquiera legal,
que di, unha disposición adicional que di que o alcalde queda autorizado, entendemos que quere decir autorizado, a modificar este regulamento cando queira. Se está aprobando no pleno, só pode modificalo o pleno. Entendemos que é así, é dicir, o órgano que aproba un regulamento, en teoría, é o que ten capacidade para modificalo despois. E despois hai unha confusión aquí na proposta, porque vexo que noutra que hai, pero o que consideramos proposta para votar hoxe, porque despois, perdonade que é importante que o miredes, porque como vimos aprobar, remato nun segundo, ven ao final o anexo, despois desa disposición adicional. Pero despois do anexo veñen outra vez unha serie de puntos, segundo, terceiro e cuarto, que non se sabe moi ben onde saen, nin que relación teñen co anterior. Someter o regulamento demais, solicitar directamente a opinión de organizacións e asociacións e facultar a alcaldía para suscribir e asinar toda clase de documentos relacionados con isto. Isto que son tamén disposicións adicionais, son outro tipo de anexos, miradeo antes de aprobalo porque é moi confuso, se vamos a aprobar un documento con inexactitudes, despois dá máis traballo refacelo. Nada máis, moitas gracias. Vale, estes anexos son os que aparecen na página web da Xunta para todos os concellos e o único que se fixo foi intentar pois que foran o máis acorde posibles con outros concellos que están funcionando sin ningún problema. Se me permites, Pepe, pero vedes a proposta, non? Eu creo que é un corta e pega que quedou aí mal, non é un... Sí. Fixaste que despois do anexo 1, que sí que está ben, aparece unha serie de puntos que non se sabe moi ben onde saen. Se son disposición adicionais, se son... Fixaste, porque hai dous documentos, vale? E un é o que traedes como proposta. Eso é un copia e pega. Son parte dos anexos. Non creo, Pepe, non son, o sea, porque son outros artigos. Anexo 1, solicitude de empresas. E aparece, e logo, segundo... Despois do anexo 1, despois do que é o documento que teñen que cubrir, apareceche segundo, someter dito regulamento... Someter dito regulamento de información pública... E iso que son as disposicións adicionais? No. Entonces... O primer punto, aprobar todo o reglamento que dentro do reglamento. Ah. Segundo punto... Son acordos. Sí. Vale. O sea que é aprobar todo o regulamento e despois estos son o resto dos acordos. Vale. Claro. Vale. De acordo. Vale. Dentro desto, este regulamento é o que, o sea, é válido para todas as... Precisamente non queremos facer un regulamento diferente en ningún... O que non queremos é que este mal. En todos os concellos funciona e nunca houve ningún problema, polo que vexo. É o único que... Eu non, xa vos dixen que eu non teño ningún problema que entre o concejal de emprego, pero xa veis que pon o alcalde, ten de alcalde ou persona que represente. Eu non teño problema en deixalo a él, queda aquí constancia no pleno, non teño ningún problema en deixalo. Pero cambiado. Pero porque é genérico de todos os lados, entendes? Eu o que non quero... Genérico non é, que especifica. Claro, aquí pongo unha cousa e ti outra. Poñede unha cousa... Bueno, pois eu deixo... Nos aprobamos o que pon o que vai no papel, vale? Está ben. Pois aprobamos o que vai no papel. É o genérico que se aproba en todos os lados, está despoñendo problemas onde non os hai, porque eu vexo que non os hai, pero bueno, pareceme, como sempre, hai que ver o lado malo das cousas, porque non vai ser todo unha cousa que ven un vivero de empresas con unhas condicións boas para a xente. Temos que darlle algo de bombo as cousas, senón parece que non en Carballiño non pode ser que nada vaya ir ben, porque sempre aquí temos unha oposición que a verdad ten que molestar algo, non? Senón para que está. Non pode dicir, non, unha cousa que... Para aplaudirvos. Por favor. Por favor, eu cando falas... Sí. Estou calado. Sí, é verdade. Pois polo menos, cando teñas o teu turno, falas o que queres. Perfecto. Pero eu, en todo momento que falache, non dixe absolutamente nada. Bueno, pois vamos a intentar ter un pouco... para ti igual, Pachi. Non vos fai falta oposición, home. Bueno, xa ves, é a educación que temos, non podemos nin escoitar, non sabemos nin escoitar. Cando che toque falar, Pachi, falas. Eu respeto a tua opinión, non a comparto, pero respeto-a. Pois tío, que tes polo menos ter respeto polos demais, home, é importante. Pois por eso, gracias.
Pois por eso, teremos aquí un acordo, penso que moi importante para Carballiño, que é unha cousa que pensamos que é boa para o emprendemento. Cando decíamos antes, perdón, a valoración dos criterios que falaba Sofía, a viabilidade técnica e económica da actividade hasta 7 puntos, o nivel de creación de emprego hasta 7 puntos, eso valórase, a viabilidade técnica e económica, que é fundamental, e o nivel de creación de emprego é fundamental. A situación de desemprego do promotor tamén se valora, e hai varias cousas que son moi importantes para a valoración. Por eso que vedes cousas políticas para intentar meter empresas, pois non é así a cousa. Moitas gracias. Planteadas. En primeiro lugar, Adolfo, as instalacións se presentan con cadro da luz sin obra interior porque cada empresa vai adaptar o espacio interior ás súas necesidades. Se nós facemos unha obra, despois a empresa ten que picar todo porque necesita, pois, por cuestións de meter o que sexa, pois, dende unha cámara de conservación, o que sexa. Pois cada un faino, utiliza o espazo e o distribúe en función das súas necesidades. Non o vamos nós limitar. De feito, así sí que teríamos un problema. Bueno, o tema da comisión técnica, por xa quedou claro, a parte está así noutros sitios. Tamén quero recordar que neste caso, pois, un 80% de financiación para a realización do edificio, despois tamén noutra subvención para a dotación do edificio, pois tamén foi unha subvención da Xunta e nos puxemos o 20%. Dicir que a Asociación de Empresarios do Polígono traballamos activamente, nós estamos, dende logo, pois, a súa disposición para todas as cuestións que precisen, igual que estuvemos traballando en silencio en moitas adversidades que ao longo destes anos se foron presentando a moitas empresas do polígono e nós estivemos aí e eu penso que cumplindo con o noso deber, e tamén, igual que o fixemos con eles, tamén o facemos tanto co comercio como nos futuros emprendedores que se vayan a chegar, neste caso, tanto a este edificio como fagan noutro espacio do Carballiño onde dende o Concello se lle facilitará e traballaremos conxuntamente para intentar que lle vaya, dende logo, pois con éxito. Respondendo a Sofía, que di que eu son optimista, claro, é que para falar ben do Carballiño estamos nós. Demasiado optimista. Para falar mal xa sabemos que está vostede, pero nós hai unha cuestión, mira, é máis, fíxese que ata me esquecín, e non me quería esquecer, do sector da alimentación, onde somos punteiros, onde temos tamén incluso 3 cámaras e tamén unha empresa de transformación que é tamén con un recoñecemento europeo. Pois en todo eso que falamos, eu creo que nós podemos estar orgullosos, pero de logo que sí, que tamén intentamos falar ben para que sexa tamén as nosas palabras, un reclamo a que moitas empresas teñan en conta o Carballiño, non só as súas situacións estratégicas, senón a dinámica que hai, tanto de implantación de empresas punteiras como de éxito, para que tamén fan un exemplo, un reclamo, para que se instalen outras, e nesa ampliación do polígono, pois contemos con que poden chegar como decía, empresas que van a asegurar o futuro laboral e industrial da nosa vila. E tamén, como acusar é de balde, vostede fala de que nós somos falta de transparencia. Pois resulta que este regulamento, unha vez redactado, estuvo en publicación 20 días hábiles, non se presentaron as alegacións, foi a comisión, hoxe ven a pleno, e despois volverá a publicarse no boletín provincial durante 30 días hábiles, onde a xente poderá alegar. Se non alega, pois se dará por aprobado. Pois fíxese vostede en todo este proceso que oscurantismo temos nós. Pero como dicir falta de transparencia é de balde, acusar é de balde, tirar a pedra é de balde, pois vostede faino. Pero, bueno, eu tamén quería que quedara claro, a xente que nos está escoitando, pois tamén que sepa que pode alegar e tamén que sepa que mantemos con rigor o procedimento que obriga a normativa, entre outras cousas, e que nós tamén, dende logo, facemos con toda a intención do mundo. Nada máis, moitas gracias. Vale, moitas gracias. Votamos... Antes do voto, unha cuestión. Efectivamente, acaba de explicar Diego que están cumplindo ca lei cos prazos e demais. Entendo que se nos abstemos podemos presentar alegacións, verdade, secretaria? Sí, por eso digo. Pero quero confirmalo para que despois non haxa problemas. Entón, nos ímonos abster para que o regulamento avance, anunciando que imos presentar unha batería de alegacións, tentando melloralo, porque nos parece que é mellorable. Nada máis, gracias. Vale, moitas gracias. Votos en contra? Abstencións? Sí, nós todos. Votos a favor?
queda aprobado o regulamento do vivero de empresas de Carballiño. Vamos ao seguinte punto, que é o expediente 1446-2026, moción do BNG para reclamar que se garantice un funcionamento xusto e un modelo público do SAF. Ten a palabra Sofía, voceira do bloque. Grazas, alcalde. Ben, pois, unha vez máis, traemos a pleno para debate pois unha moción sobre o servicio de axuda no fogar. É un servicio que é un dos pilares fundamentais do sistema público de cuidados e estamos a falar deste servicio que estamos a falar da dependencia, de dereitos e de dignidade. O servicio de axuda no fogar é un servicio esencial para garantir que as persoas maiores, dependentes ou con dificultades de autonomía, pois poidan continuar vivindo no seu fogar, coa atención necesaria e evitando situacións como que teñan que ingresar nunha residencia e outras que sexan innecesarias. Este servizo é un modelo público que foi impulsado polo BNG cando tuvo responsabilidades de goberno na Xunta, coa aprobación da Lei de Servicios Sociais e coa vontade de construir un sistema baseado pois na universalidade, na igualdade e na responsabilidade pública. Porén, ese modelo pois foi sendo progresivamente deteriorado polos gobernos do Partido Popular, que optaron pois por un financiamento insuficiente, desequilibrado e profundamente inxusto, trasladando unha parte crecente do custo aos concellos que estamos padecendo. Os concellos galegos están asumindo máis da metade do gasto do SAF. O Concello do Carballiño sábeo perfectamente que ten un custo importante nos seus orzamentos e que se xenera con isto? Pois isto o que se xenera, primeiro, é que se vulnera o marco legal vixente en materia de dependencia e o que fai é poñer en risco a sustentabilidade financiera municipal. A Xunta o que nos ofrece nestos momentos pois é 12 euros por hora, cando o custo real nestos momentos no Concello do Carballiño é de 24 horas de luns a venres e festivos e demais 26 sen IVA, que se lle sumamos o IVA ainda vai a máis. Entón, a FEGAN elaborou un informe en 2025 que confirma esta situación. Non é, como di o señor Fernández, cousa crítica que eu vexo todo negro, non. Eu vexo a realidade, poño enriba da mesa e traslado ya para que intentemos mellorar. Non estou falando mal do Concello do Carballiño. Entonces, os concellos con este sistema están afogados e asumen, como decía, máis do 50% do servicio que debería estar plenamente garantido pola Xunta e polo Estado. Ademais, vemos como se presentaron propostas que nos parecen insuficientes. Entón, o que vamos a trasladarlles é a situación que temos, que levamos trasladado noutras ocasións, e as consecuencias que ten directas sobre as persoas dependentes e concretamente no Concello do Carballiño. Hai persoas que teñen o dereito recoñecido e non están a recibir o servicio en tempo e forma. Hai persoas usuarias que xa teñen concedida a prestación e non están a recibir o número máximo de horas que lle corresponde segundo a Lei de Dependencia e seguimos ca lista de agarda para acceder ao SAF. Hai outro dato que penso que é significativo tamén, que no padrón de decembro temos que lle prestamos o servicio a 19 persoas usuarias do SAF por libre concorrencia e a 76 persoas no marco da Lei de Dependencia. En xaneiro do 26 temos a 19 persoas usuarias do SAF de libre concorrencia, esas mantéñense, pero redúcense a 72 persoas usuarias no da dependencia. E neste mes, nos decretos, aparece que baixamos a 72 persoas.
no SAF da lei de dependencia. Claro, mellor estes datos así aislados, disto, bueno, baixaron dúas, outras dúas, pero claro, estamos falando que temos un concello que conta cunha población de maiores de 65 anos de máis de 4.000 persoas. Entón, eu penso que non estamos prestando o servicio a todas aquelas persoas que o precisan. E isto non é ni máis ni menos que pola falta de financiamento, porque se nós non tuvésemos, nós como Concello, refírome, non tuvésemos que asumir esa parte do financiamento, que tuvésemos o 100% do financiamento, que é o que pedimos, pois non teríamos ningún problema en atender pois a lista da garda, en conceder o número máximo de horas a todas aquelas persoas usuarias que as teñen concedidas e funcionaría o servicio moito mellor. Pero como nos obrigan, tanto a Xunta como o Estado, a asumir competencias que non son propias e, ademais, a dispoñer de financiamento, pois temos esa problemática. Que pedimos? Nós o que pedimos é que se inste a Xunta a ver, perdón, que non teño aquí os acordos. Ben, o que pedimos é que reclamar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado un incremento progresivo de financiamento do SAF e ata cadar, pois, no 17 euros hora con carácter retroactivo desde xaneiro do 25, 20 euros hora neste 2026 e que asuma o 100% dos custes no 2027. Melloramos esa proposta que se fixo por parte da Xunta de Galiza. Pedimos que se impulse un novo modelo de coidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servicio baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña as persoas no centro e despois, concretamente para o Concello do Carballiño, o que pedimos é que se inste a Xunta de Galicia a que garantice de maneira inmediata a cobertura efectiva do servicio de axuda no fogar, eliminando a actual lista de agarda existente e asegurando que todas as persoas usuarias con dereito recoñecido reciban un número de horas que lles corresponde segundo a lei de dependencia. Instamos o Goberno municipal a informar mensualmente. Deixo para a segunda vez, porque xa tuveche 6 minutos. Estaba acabando de ler os acordos, bueno. Bueno, acaba si queres, pero, por favor, centradevos no tempo. Instamos ao Goberno municipal a informar mensualmente na comisión informativa correspondente sobre a situación do SAF, detallando o número de persoas en lista de agarda, o número de persoas usuarias atendidas e o número de horas concedidas e efectivamente prestadas. E nada máis, era o último acordo. Gracias. E darlle traslado á Xunta e ás consellerías correspondentes. Adolfo, tes a palabra. Perdón. Bueno, pois, volvo a moción, do noso punto de vista, plantexa un debate necesario, pertinente, e eu te diría que perentorio, basicamente, sobre tres cuestións. Unha, a financiación dos servicios municipais, que un tema vello que xa hai máis de 20 anos que se selou o pacto local entre Fegan e a Xunta, no que estaba recoñecido. Ahora, ben, xa me parecía, vou ter que meter na boca, por si non. Bueno, pois decía eso, que esta moción que non debate plantexaba necesario, pertinente, perentorio, e sobre tres cuestións. Un é a financiación dos servicios municipais. É dicir, decía que era un tema vello, que xa hai 20 anos o pacto local firmado entre a Xunta e a Fegan decía o que decía, e ali viña recoñecido ou viña contemplado, coñecido como plan concertado, que era a financiación dos servicios sociais. Como ben se di na moción, os concellos, non só nestes servicios, senón moitos outros, acabamos sendo unha especie de entidade de crédito ao servicio da Xunta de Galicia, cunha salvedade, que non nos xenera xuros este diñeiro que nos lle adiantamos e que lle prestamos á Xunta de Galicia. Está moi ben presumir por parte das outras administracións, neste caso a Xunta de Galicia, de servicios sociais e de axuda no fogar e tal, cando non poñen os recursos necesarios para elo.
O segundo punto que eu diría que plantexa esta moción é a atención aos nosos maiores. O cuidado a xente que xa non é quen de valerse por si mismo, que perdeu a súa autonomía. É dicir, o SA foi un servicio que foi xurdindo nos concellos hai xa ben anos, dun xeito voluntarista, asistencial, ata o gran avance que supuxo a lei de dependencia, coñecida como lei de dependencia, que o configurou, que o recoñeceu como un dereito. É dicir, pasamos de un servicio que se prestaba, bueno, con toda a boa vontade por parte dos concellos a ser recoñecido como un dereito que teñen as persoas, que teñen os usuarios. É certo que as sociedades foron evolucionando, agora xa non hai, digamos, ese tecido familiar que había antes, que moitas veces asumía eses coidados, pois foron xurdindo pois outros servicios, centros de día, residencias e todo iso, e tamén foron mudando as necesidades ou sendo cada vez máis variadas. Polo que eu vexo ben ou vemos ben o que plantexa a moción como darlle unha volta e optar, entendo, por un servicio de carácter máis multidisciplinar, que contemple como derradeira opción, como xa cando non queda máis, o acudir ás residencias, o servicio de recurso residencial. E, polo tanto, haxa un servicio de axuda no fogar que cubra esas necesidades dende as casas. Creo que aforraríamos moito diñeiro e, sobre todo, teríamos os nosos maiores atendidos no seu entorno, no que foi o seu fogar, sin necesidade de cambialos, de quitalos, donde viviron toda a vida. E hai un terceiro punto que, si, é aquí vivímolo, porque falamos delo no seu tempo, e padecémolo, que é a situación no Carballiño coa lista de, e sigue se padecendo, coa lista de agarda para acceder a ese servicio. Bueno, falaba antes de que é un direito. Imagínense vostedes que non se pagara os tributos municipais, que puxéramos excusa, mira, non teño cartos, non se podo prestar as horas de axuda no fogar porque non teño horas, porque non hai cartos. Bueno, pois imagínense cando agora temos que pagar o lixo ou o imposto de vehículos ou o IBI, non teño cartos. E así, pois, nos quedaramos tan campantes. Eu creo que iso é sangrante, xa costa moito e tempo en recoñecer o servicio a moitos dependentes, como para despois, unha vez que o teñen recoñecido, e que incluso teñen o plan de atención aprobado, pois estar esperando por que haxa as horas suficientes. Entón, eu, bueno, por todo o exposto, eu creo que queda claro que imos votar a favor por parte do Espazo Común os acordos que se propoñen na moción. Moitas gracias. Gracias, Fran. Ten a palabra Elvira polo Partido Popular. Ben, bons días a todos e todas. É certo que a señora Sofía nesta moción trae 3 puntos. Unha é a realidade incuestionable de que o SAP é esencial para que a xente maior e dependente poda seguir na súa casa. Trae un debate lexítimo sobre o financiamento. A maiores, como ela ben di, que unha vez máis trae esta moción un debate político, partidista, donde parece sinalar que a Xunta é a única responsable. Ben, vou comenzar por esta última cuestión. O párrafo 3 di que o modelo empregado pola Xunta de Galicia foi sendo progresivamente deteriorado, trasladando unha parte crecente dos custos dos servizos aos concellos. En eso estamos de acordo. Os concellos son as que asumen as maiores competencias, con menos recursos e menos medios. Pero donde xa non coincidimos en esa visión partidista que vostede fai da Lei de Dependencia. A Xunta de Galicia recentemente incrementou o orzamento na Lei de Dependencia, pasando de 12 a 16 horas e así progresivamente, cun pacto económico relevante. Que pasa? Que xa sei que a vostedes, o BNG, de onde saen os cartos, non é algo que mencionan, con que recursos contar, como sostelo, como facer ca inversión. Eu dígome que se fose tan fácil como vostedes din, o mesmo Concello xa atallaría todos estes problemas. Na mesma moción di que o BNG afirma que a lei obriga a Xunta e o Estado a que financien íntegramente o servizo. Eso non é de todo correcto. Debe ser algo conxunto, Estado, Xunta, Concellos e usuarios. No punto 3 do acordo da moción, insta a Xunta, en casi todos os puntos fala claramente da Xunta, insta a Xunta de Galicia a garantir de maneira inmediata a cobertura efectiva do SAP no Concello do Carballiño.
Pero a min o que me sorprende é a falta de contundencia que vostedes teñen contra o PSOE, que ao mesmo tempo o PSOE central, o PSOE do goberno de Pedro Sánchez é o que ten a obriga de financiar o nivel mínimo e establecer un incremento estatal anual, o que decida as transferencias e os fondos das comunidades autónomas. E ainda por riba recorren as medidas que axilizan ao poder avaliar e recortar as listas de espera. Entonces, señora Sofía, eu boto de menos esa contundencia tanto aquí como no Parlamento Galego como no Congreso dos Deputados. E vexo difícil a explicación. Mire, voulle dicir o que fai vostede. Vostede sabe que o Goberno do Estado debe a Galicia 2.900 millóns en lei de dependencia. Sin embargo, o BNG, xunto co PSOE, exixen a Xunta a axilidade da lei de dependencia. E resulta que votan en contra dun plan que axilizaría as listas de espera nun 45%. O BNG exixe autogoberno, pero o que quere é que o Goberno central retire o recurso, que non retire o recurso contra ese plan de choque, recurso cuya suspensión foi a semana pasada levantada polo Tribunal Supremo e gracias a eso a Xunta de Galicia pode seguir axilizando os expedientes da lei de dependencia. O BNG di que quere o autogoberno no autogoberno na Xunta, pero votan que non as casas do maior, para que os veciños e veciñas do rural vivan donde vivan, teñan os servicios de día e ademais gratis. Vostedes, señores, non só axudan, sino que bloquean. Vostedes están a apoiar a un goberno central asediado pola corrupción. Ese mesmo goberno central que va en contra do que vostedes representan. Vostedes non queren recortes en sanidade, recortes en educación, non queren aumento de gasto en defensa, etcétera, etcétera. Mire, xa sei que me vai a decir que nós aquí estamos en pacto co goberno do PSOE. Xa o sei. Pero mire, é unha obviedade. Pódese apreciar claramente nas consellerías onde o Partido Popular está traballando. Voulle solo enumerar uns exemplos. Mira, a reforma do pabellón Paco Chao, a reforma da biblioteca, o plan Urbe para o Carballiño, a solución do Garradón, por moito que lle pese a xente. Algúnha xente de vostedes, acondicionamento do rural, sacar adiante o centro de saúde, a reforma e instalacións na Uceira deportivas, o impulso do polígono industrial, a praza de abastos e a posta a punto tanto no medio rural que estaba abandonado e o parque municipal. O sea, que estas políticas de todo en contra, o que defende o BNG e o que defende o PSOE no Parlamento, todo iso figura na súa moción e queda estupendamente, pero vostedes mesmos se contradicen ao votar en contra. Gracias, Elvira. Al seguinte punto xa sigues. Gracias. Ten a palabra Silvia. Hola, bo día a todos e a todas. Bueno, eu vou empezar que a lei da dependencia é unha lei necesaria, máis que necesaria, é unha lei que foi aprobada polo Partido Socialista de Zapatero no 2006 e que independientemente de quen lle deba, eu desde aquí vou mirar por os nosos veciños e por o noso concello. Está claro que a lei da dependencia, e o SAF neste caso, é competencia exclusiva da Xunta, independientemente de que o Estado lle deba tamén. Se o Estado debe, a Xunta deberá reclamar. Nos neste caso debemos reclamar a quen corresponde, que é a Xunta. E aquí nesta moción vamos a reclamar a Xunta e a Estado. Non se vai reclamar só a Xunta. Entón, eu aquí vou defender, independientemente de que partido sexa, vou defender os intereses deste povo. Entón, no ano 2007, a Xunta financiaba cun 87% o SAF do Carballiño. Neste caso non chega ao 50%. Entón, estamos a ver que vamos a menos en vez de a máis. Outra cousa máis, se é verdad que se chegou a un acordo no mes de xaneiro no que a Xunta iba a financiar con 16 euros este ano o servicio, agora, o ano que ven con 17 e o seguinte con 18. Pasaba, hasta agora eran 12 euros, pero que a noso coste
subiunos 6 euros, non 3, nin 4, 6 euros. Nos ahora vamos a pasar de pagar de 18 euros a 24 e a 26 os fines de semana. Entón, se antes aportábamos 6 euros, ahora vamos a aportar 8 ou 10 euros máis, en algún caso, no caso dos fines de semana. Entón, vamos a peor en vez de a millor. Se antes só aportábamos 6 euros e agora vamos a aportar 8 e 10 os fines de semana, o sea, temos que asumir aínda máis coste. Entón, seguimos na mesma. É insuficiente. É insuficiente cando xa digo, é unha competencia que ten que asumir a Consellería. E se eso lle sumamos que os traballadores tamén os pagamos nós, páganse desde o Concello. Mire, eu teño aquí os datos. O Concello do Carballiño, o ano pasado, asumiu 400 e pico mil euros de lei de dependencia. Entón, son 400 e pico mil euros que son dos veciños de Carballiño, que se poderían utilizar en outros temas, en outras axudas para o benestar social dos nosos maiores. Os nosos maiores, a día de hoxe, son os que máis necesitan, tanto maiores como os nosos nenos. Outra cousa que tamén se agrava ca subida das horas. Resulta que a Xunta sube as horas aos usuarios, pero non ya sube aos concellos. Entón, se lle sumamos isto, que quere decir isto? Como decía Sofía, que decía que este ano se prestaron menos servicio a menos persoas. Por que? Porque se evidentemente antes a unha persoa que lle prestábamos 50 horas, agora a Xunta lle reconoce 70, pero os concellos non nos sube hasta as 3.500 horas que tiñamos antes, en vez de prestarlle a máis xente, cada vez vamos lle prestar o servicio a menos xente. Teránlle que subir os usuarios, pero teránlle que subir os concellos tamén o número de horas, porque senón, en vez de prestarlle a 100, acabaremoslle prestando a 50. E aínda así, non se lle prestan o total, que hai unha lista da garda moi grande. E se lle sumamos que as revisións da lei da dependencia, as persoas para valoración, pois levan un retraso de 6 meses, un ano, en algúns casos hasta 2 anos, o recoñecemento, algúns, cando lle chega o recoñecemento, por desgracia, xa non están aquí, porque estamos pensando, hai que pensar que son persoas maiores, persoas enfermas na maioría dos casos, con necesidade. E moitos, cando chega a hora da verdade, xa non están, por desgracia, con nós. Entón, o sistema, se non funciona, hai que milloralo. E vamos a reclamar a quen sexa, a Pedro Sánchez, a Rueda e a quen corresponda. Pero, evidentemente, a alguén ten a competencia e, neste caso, estamos asumindo nós, pero non somos nós. Na miña primeira intervención, nada máis. Gracias, Silvia. Ten a palabra, Sofía. Grazas. Ben, bueno, eu que me digan que son pouco contundente co PSOE, que o Bloque é pouco contundente co PSOE no Concello do Carballiño, cando o Partido Popular e o Partido Socialista están gobernando, eu xa non teño nada máis que decir, porque teño os minutos contados. E mirade, nós non traemos esta moción a pleno para falar de números, que son importantes, e nós o que queremos é falar de persoas. Eu recomendolle aos concelleiros e concelleiras do Partido Popular que un día que teñan tempo, collan e fagan o seguinte: acompañen as traballadoras do servicio de axuda no fogar, os domicilios, e vexan, simplemente vayan de espectadores, acompáñanas, ven o que teñen que facer, ca profesionalidade que coidan os nosos maiores, o cariño que lle trasladan, ven todo o procedemento e despois tamén vexan o que cobran a final de mes e que convenio teñen. Eso é o primeiro. E entonces, o mellor despois, volvemos traer a moción a pleno e volvemos debatir e o mellor cambia a postura. Porque non se trata de siglas, trátase de persoas, de atender con dignidade aos nosos maiores, de que estén na súa casa, nas mellores condicións. Entón, se a obriga de financiar o servizo é da Xunta e do Estado, pois, señores, teremos que pedirllo
ás administracións superiores e xa o pedimos. Non nos podemos conformar cunha limosna, como pretenden, bueno, damos vos un par de euros máis e carretera. Non, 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 é que vostedes son os que gobernan, terán o que ver, e de feito a concelleira do Partido Socialista está expoñendo claramente, é que o Concello está afogado, eses cartos que se están gastando en competencias que non son propias do Concello, pois estarían disponibles para outras que si o son. Entón, vamos a centrarnos nos usuarios, vamos a centrarnos en que, miren, hai retraso na valoración? Sí. Hai lista de agarda? Sí. Hai horas recoñecidas e non prestadas? Sí. Pois teremos que traballar para buscarlle solución. E claro que pido que a Xunta se faga a cargo do SAF do Carballiño. Obviamente, financió vostede que, hombre, acabo de decir Silvia, non hai ningún problema en conceder todas as horas, por suposto, si veñen acompañadas de financiación, que é obligatorio por lei. Entón, non podemos seguir ou conformarnos ou baixar os brazos e decir, bueno, é que a cousa é así. Non, non, temos que traballar para que os nosos maiores estén atendidos nas súas casas e temos que ter altura de miras e ir máis alá. Acabou o seu tempo. Gracias, Sofía. Ten a palabra Fran. Ahora, non? Escoítase, verdad? Bueno, pois nada, quedoume sin saber que iban facer co resto do grupo. Sofía supoño que votar a favor, nos tamén, pero quedoume sin saber o que iban facer vostedes. E é unha pena porque agora, claro, vou ter que falar de outras cousas en vez de falar deso. Señora Torres, teño que dicirlle que admiro. Admiro pola facilidade que ten vostede para falar mal dos seus colegas de goberno. Porque eu, xa digo, eu non tirei ese valor para estar gobernando con eles, con seus compañeiros, e lanzar o que vostede lanzou. E despois tamén lle teño que dicir unha cousa. Eu estaba escoitando, e que estaba notando, e coa mirada para baixo, e parecíame que estaba escoitando a unha deputada do PP no Parlamento de Galicia, a directora xeral do Maior, ou mesmamente a conselleira. Despois miro e digo, pero se é unha conselleira do Concello de Carballiño, que está posta aquí polos veciños. Claro, eu non sei que fai defendendo vostede unhos intereses que serán os do seu partido, pero, desde logo, como ben se relatou aquí, tanto por Silvia como por Sofía, é dicir, a situación dos veciños de Carballiño é a que é. As listas da Garda son sangrantes, esa situación de precariedade debería ser o que lle debería de preocupar, se que a vostede realmente lle preocupa o ben do Carballiño. Despois tamén recurriu vostede, como xa é habitual nas súas intervencións, ao multimix habitual do polígono ata non sei cando, faltou o jardín de hierbas aromáticas, pero tamén o podería meter aí. Lo bien que lo hacemos, pero como es invisible, ustedes non lo ven. Entón, bueno, centrémonos no tema. É dicir, é preocupante ou non a situación da axuda no fogar? E é do que estamos a falar aquí. E eu creo que, máis alá das posturas políticas que cada un temos a nosa, a moción plantexa crudamente esa situación. A financiación dos servicios, a situación da axuda no fogar e a situación do Carballiño. Por certo, señora Baranda, estou de acordo coa súa intervención, pero vostede ten responsabilidades. E mire, o concurso do SAF, despois de ano e pico, está ainda sin resolver. Está firmado. Cando? Hai pouco. Casi un ano despois. É dicir, casi un ano despois, nunha situación de que estaba a empresa cubrindo dun xeito precario ese servicio, e tamén as auxiliares tuveron que ir a acudir ao xulgado para reclamar os seus dereitos. É dicir, vamos poñernos todos as pilas nesta cuestión. É dicir, nós facemos a nosa función de poñer o dedo na llaga para que vostedes estean atentos. Por qué? Porque con todo o respeto, é dicir, o viveiro da empresa é moi interesante, moi todo, sí que o é. Pero isto aquí falamos de necesidades básicas humanas. E, polo tanto, remato xa, eu pediríais que nesto deixasen os intentos para a mellor ocasión e fagan algo a maiores. Fágano. Moitas gracias. Gracias, Fran. Ten a palabra Elvira. Señor Fraga, eu non falo mal dos meus compañeiros. Eu o que fixen foi expor o noso traballo, o que nos levamos feito. Eso non quere decir que eso non é falar mal dos demais.
E eu o que fago é defender a verdade, nada máis. Señora Sofía, é que me resulta complicado que vostede veña a defender aquí isto. Podemos falar de custos, podemos falar de horas, podemos por atención aos usuarios, por suposto, pero é que vostedes, estou a repetir, que non votaron a favor de quitar o recurso que interpuxo o PSOE. Ese recurso foi o que máis perjudicou a lei de dependencia. Ese recurso retrasaba as valoracións, se retrasa de 12.000 beneficiarios. 12.000 beneficiarios que se din pronto, E vostede despois venme aquí dicindo que sí, que temos que pôr o punto nos usuarios, bueno, pois vámolo pôr, poñao vostede tamén, poñao no Congreso dos Diputados e poñao no Parlamento. Eu xa sei que vostede aquí vai contra o PSOE, xa está claro, e a que ten que fundir é o PP, pero que vostedes no Parlamento de Galicia fan exactamente o mesmo, é dicir, vostedes no Parlamento de Galicia, por orden da señora Pontón, a única que atacan é a Fabiola, é a Xunta. A Xunta é a que ten a culpa de todo no Parlamento de Galicia. E, bueno, para que non quede dúbida da moción, o punto 1, reclamar a Xunta, creo que xa o expliquei, que se aumentou o precio da hora. O punto 2, que a Xunta de Galicia impulse un novo modelo, creo que tamén o dixen, vostedes opóñense ás casas de maiores. O punto 3 xa o comentei. O 4, instar o Goberno municipal a informar mensualmente a Comisión, totalmente de acordo. E máis, nós estamos de acordo que a concelleira veña, que informe, que dé datos e que nos diga de outras medidas e compromisos que ten na veciñanza do Carballiño. Tamén se pode decir o centro de día que se consigue para o Concello, centro de día que moveu o Partido Popular do Carballiño. O punto 5, vamos ter centro de día. Dar traslado da moción, home, xa saiu en prensa, vaya. Dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta, a Consellería de Política Social e Igualdade e o Goberno da FEGAM e a FEGAM. Outra vez se contradicen, piden aquí isto e votan en contra outra vez no Parlamento de Galicia. Non temos ningún inconveniente en darlle traslado a todos estes organismos. Se vostedes cambian a postura no Parlamento Galego e no Congreso dos Diputados, nos votamos a favor desta moción. Gracias, e ahora nada máis. Ten a palabra Silvia, gracias. Bueno, nada, eu recordar que aquí pelexamos o ano pasado, por desgracia, tuvemos un problema que foi que as traballadoras do SAF non cobraban. O Concello, neste caso, pagou sempre en tempo e forma, incluso adiantando o servicio. Unha competencia que non é nosa, unha competencia que asumimos e unha competencia na que adiantamos para que cobraran. E máis, tardaron uns meses en cobrar unha parte da extra e o mes de marzo e asumiu o Concello ese pago. Si é verdad que tiveron que denunciar, pero porque legalmente lles informaron que era mellor que denunciara. Non chegamos a ir a ningún xuicio ni nada, pagóuselle e punto. E vamos a ver, e foi un problema que sendo unha competencia da Xunta, a Xunta non nos apoiou en ningún momento. E xa que usted, señor Fran, se refiere a min, digo, esta concelleira, o ano pasado, se buscou as castañas do lume para que os nosos maiores non quedaran sin servicio. E aquí a conselleira non apareceu por ningún lado. Que se nós non nos buscamos as castañas do lume con outra empresa, contratamos, buscamos os cartos, porque houve unha suba importante de 18 a 24 e a 26 euros, e como Concello tuvemos que asumir eso e buscar os cartos, quitalos de onde houbera, dos nosos veciños, non son meus, dos nosos veciños, para que o servicio non parara, digo, e nós tuvemos que asumir ese problema. Cando neste caso a esta empresa, a Xunta sí que lle debía 3 meses. E entonces, vamos a ver, o contrato, si é verdad que o contrato nos retrasamos, pero o contrato nos retrasamos tamén porque é un contrato complexo e complicado. E despois houve, por X motivos, unha reclamación, tuvemos que paralizalo uns días, volver a sacalo. Non é un contrato fácil, é un contrato que hai que mirar punto por punto, hai que buscar os cartos, porque estamos ao mismo de sempre. O importante
e o servicio para cumprir o servicio necesitamos cartos. E xa digo, estamos asumindo un coste que non nos corresponde. Entonces, si temos claro dentro do noso partido é que as leyes sociales están por riba de todo. E xa digo, é unha lei, a lei da dependencia que aprobou o Partido Socialista no ano 2006. Entonces, vamos a defender por encima de todo e de todos o benestar dos nosos maiores. E reclamarlle, xa digo, Xunta e Goberno Central, a quen corresponda, independientemente de quen goberne, xa o dixe, non é un discurso político, é un discurso por benestar dos nosos maiores, dos maiores do Carballiño, que é o que me compete a min. Entonces, nada, decir desde aquí que vamos a apoiar a moción. Moitas gracias. Sofía, tes un minuto para rematar a... Ben, bueno, para pechar, o primeiro agradecer os apoios, porque o que se pretende con esta moción é un SAF ben financiado e de calidade para o Carballiño e consideramos que é imprescindible, pois eso, reclamar solucións inmediatas, non pode haber persoas dependentes agardando por un dereito recoñecido, non pode haber horas recoñecidas que non se presten e non podemos de ningún xeito pois normalizar que os coidados dependan pois deso, da falta de recursos e da vontade política pois neste caso da Xunta e do Estado, porque os concellos dirixense á Xunta, non o Estado. E nada, para rematar, decir que os coidados son un dereito e deben ser garantidos con financiamento suficiente e cun servicio digno e de calidade. E os nosos maiores teñen que estar atendidos nas mellores condicións e as traballadoras teñen que ter as mellores condicións tamén. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Votamos a moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada a moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o SAF de Carballiño. Seguimos co pleno. Vamos á seguinte moción, que é o expediente 1518-2026, moción sobre o escándalo dos baches no Carballiño e as obras mal executadas. Ten a palabra. Eu mesmo, Adolfo. señor alcalde. Ben, a verdade é que despois de escoitar estas últimas intervencións por parte dos representantes do PP, do PSOE, do Goberno Municipal, en definitiva, enténdese moi ben por que pasan as cousas, non? Porque uns por outros está claro que o Carballiño está sen arranxar. Gobernan ou malgobernan en comportamentos estanco, bueno, se pode chegar aquí a decir que hai que darlle as gracias á Xunta de Galicia porque temos un centro de día, porque se hai unha prensa, cando ainda non que sepamos non hai nin proxecto, nin nada que se lle semelle, pois bueno, pois xa casi está todo explicado, non? A realidade é que, decía antes o señor Fernández, o voceiro da parte esquerda do goberno ou da parte do PSOE, que algúns falamos mal do Carballiño ao vir ao pleno, e que realmente ojalá pudéramos decir outras cousas moitas veces, pero pregúntelle a calquera veciño, salga vostede á rúa, pregúntelle a calquera veciño polo estado das calzadas, das diferentes rúas, das aceras, das beirarrúas, pregúntelle a calquera veciño e verá como non somos os únicos. A nosa función é traer aquí os problemas do Carballiño e a súa función é resolvelos. Ese é o traballo dun goberno. Xestionar e resolver os problemas dos cidadáns e facilitarlle a vida. Vostedes non fan nada nin parecido. Por que digo isto? Imos falar de baches, imos falar en detalle de rúas, imos falar... Pero hai unha serie de preguntas que subxacen e que, pois, lóxicamente, temos que facer para ver se nos respostan a nós e aos veciños do Carballiño que levan moito tempo e moito máis que enfadados con esta cuestión dos baches. Porque, claro, a pregunta número 1 é como se pode xestionar tan mal algo tan básico e tan sinxelo. É dicir, se vostedes andan polas rúas e ven que o problema está indo a máis, como pode ser que non decidan con tempo, sin agardar a ter excusas como a choiva, como o estado do céspede, como os entrenadores malos, non? Buscando excusas despois de mal pagador a última hora, como pode ser que isto non se atallara antes? Como pode ser que despois de gastar 7 millóns de euros en asfalto nos últimos 8 anos o povo este así? Por eso falamos das obras mal executadas. Evidentemente, non é normal que se faga unha obra na carreira e que ao cabo de 6 meses haxa buratos. Non é normal.
Non é normal que se deben feito 3-4 obras en Aquilino Sánchez e a rúa este feita un auténtico desastre, porque iso que as obras e os proxectos non se fixeron ben. Non é normal que se faga un empedrado na rúa Carabel e aos 6 meses este a pedra totalmente levantada. Entón, evidentemente, vostedes son os responsables en última instancia diso e vostedes son quen ten que dar as explicacións pertinentes. Pero volvemos ao mesmo, o sea, como pode ser que esas obras que se fan despois, aos poucos meses, empecen a dar problemas e casi nunca se poida acudir ás garantías? Como pode ser que esas obras estén certificadas, incluso vexamos que se fan pagos un ano despois, ou que se devolven as fianzas, cando as obras están nun estado lamentable? Obras recién feitas, a ver, vamos a explicarlo outra vez. Nos últimos 8 anos, uns e outros gastaron 7 millóns de euros en, basicamente, asfaltos, en obras dese tipo. Queren explicarlle aos veciños como se poden xestionar tan mal eses cartos? Porque, home, se me din, non houve cartos, estuvemos nunha situación precaria, pero que vostedes están gastando un montón de cartos. Están gastando un montón de cartos, o que non se sabe moi ben onde, porque realmente no resultado das obras non. Outra pregunta que nos fan os veciños, pero vamos a ver, como pode ser que durante tanto tempo non escoitaran? É dicir, se escoitaran as quendas de robos e preguntas, se estuveran atentos, en vez de centrarse en ver se as podemos acurtar, se podemos facer que falen menos, se escoitaran e apuntaran moitas das cousas que lle decimos, e ao día seguinte tentaran resolvelas, forraban moitísimos problemas e forrabanllos aos veciños. Porque de que hai baches en Julio Rodríguez Soto e en Evaristo Bamonde, levamos advertindo 2 anos. 2 anos, cando eran buratos pequenos, antes de que foran cráteres lunares. É dicir, se vostedes tuveran un pouquiño de amor propio e de amor polo seu traballo e foran conscientes de que a súa función non é vender cousas na prensa, senón resolvelas de verdade. O Carballiño, un centro de día virtual que aparezca na región ou na Voz de Galicia non lle resolve nada. O Carballiño necesita un centro de día de verdade. Pois cos baches pasa o mesmo. Non é dicir imos facer. Insisto, son preguntas que teñen que respostar. Teñen que darlle aos veciños da Rúa Murcia, da Rúa Colombia, da Rúa Evaristo Bahamonde, da Rúa Julio Rodríguez Soto, da Rúa Conde Vallellano, da Rúa Ourense. E agora vemos que sacan vostedes un decreto no que para unha capa superficial de rodadura nas rúas Ourense, Conde Vallellano, Centro Partido de Carballiño en Bos Aires e Julio Rodríguez Soto van gastar 50.000 euros. Deben explicar o que é unha capa superficial de rodadura, porque de entrada sona a un pintado. Sona, vamos tirar 50.000 euros máis para sair do paso. Se realmente, despois deso, van a facer vostedes un bacheo en condicións ou un asfaltado en condicións, e van a deixar o Carballiño como Deus manda, pois, bueno, pois xa teremos gañado algo. Pero se se vai quedar son eso, se é o único que van facer, evidentemente non van a resolver ningún problema e van a seguir facendo o que levan facendo todo este tempo, que é tirar cos cartos públicos. Gustaríanos saber, outra pregunta que temos que plantexarlle, é canta xente presentou reclamacións por percances con vehículos, por caídas nas beirarrúas e demais, porque xo preguntamos no pleno pasado, xo preguntamos varias veces, e a sensación lendo os decretos é que se multiplicou por 200 a cantidad de reclamacións patrimoniais que ten este Concello por eses conceptos. É dicir, hasta nese sentido, a súa xestión lle está costando cartos aos veciños. E xa, por último, quero facerlle un homenaxe a eses sufridos veciños que levan, ao mellor xa 20 días, aguantando o son das chapas na porta da súa casa, porque as chapas, insisto, é unha solución boa para 3-4 días. Pero non se pode ter a unha familia, unha rúa inteira, castigada 3 semanas, 4 semanas, 5 semanas, co ruido das chapas todo o día, toda a noite, sonando. Por lo tanto, a idea desta moción é que den explicacións, a idea desta moción é que se comprometan a facer un plan urxente para reparar os baches que hai no Carballiño, que non son poucos, é que se faga unha auditoría, e con isto remato, para saber que está pasando coas obras, porque esas obras que se fan novas acaban dando problemas prácticamente todas. Gracias. Gracias. Ten a palabra a Sofía. Grazas. Bueno, pois nada, a preocupación e desesperación dos veciños e veciñas do Carballiño, bueno, vou decir que señor Fernández non nace de que Sofía vai a falar mal das rúas do Carballiño, senón que eso é unha realidade. Entonces, espero que no seu turno non lle diga ás veciñas e veciñas do Carballiño que vimos a falar aquí mal das rúas e que non existen os baches. Ben, esta é unha realidade que vive a nosa veciñanza cada vez que sai a rúa. E, ademais, chegou o punto en que é escandaloso, porque non hai unha sola rúa no Carballiño que non teña
un par de fochancas, pero un par de fochancas que vamos a ver, eso non nace, non te levantas un día pola mañá e a noite anterior non había nada, non. Eso o que é a consecuencia da falta de mantemento, da falta de previsión, da falta de planificación e de facer ben pois o traballo que teñen que facer vostedes. É espectacular a cantidade de queixas que recibimos todos os días dos veciños e das veciñas, pero, vamos a ver, non estamos só falando porque pensamos nos coches, porque vas co coche, metes a roda nunha fochanca e acordaste do equipo de goberno, evidentemente, pero as nosas persoas maiores con dificultades para camiñar, que van polas beiras rúas, as baldosas rotas, fochancas tamén, beiras rúas inexistentes en moitos tramos, as persoas que van cos carros dos bebés, claro, non se acordan vostedes das persoas con mobilidade reducida. Claro, é que é moi fácil estar aí sentado e decir que chove, decir que están en elo, pero a veciñanza está padecendo as consecuencias da mala xestión dun equipo de goberno que eles depositaron a confianza en vostedes. Despois xa vostedes co pacto xa fixeron o que lles pareceu, pero vamos a ver. Sabe cal é unha das preguntas máis escoitadas nos últimos días? Este ano van cobrar o imposto de circulación? Claro, porque o imposto de circulación recaúdase, entre outras cousas, para o mantemento das rúas. Entendo que teránnos que pagar a todos os que temos os coches domiciliados aquí, porque, vamos, o que sufrimos día a día non che conto. Entón, nós consideramos que o problema non é só a existencia de baches, evidentemente. Como decía antes, é a falta de planificación seria e continuada do mantemento, porque neste concello o problema que hai, e non só cas rúas e cas beiras rúas, o problema que hai con todo o que se fai é a falta de mantemento. Aquí pódense invertir un montón de millóns de euros en infraestructuras, en todo aquilo que poidamos imaginarnos, e despois, unha vez feito, non se mantén. E temos o exemplo en moitísimas edificios, no Parque Municipal, no Paseo do Oranteiro, en todo o que levamos visto e que padecemos día a día. Entón, claro, se non hai un mantemento, se non hai interés, se non hai planificación e se non hai un proxecto de vila serio, riguroso e que vostedes teñan a intención de leválo a cabo durante os 4 anos de goberno, que ten que haber moitos proxectos que non só se desenvolvan en 4 anos, sino moito máis alá, claro, chegamos a donde chegamos cos baches, porque podemos falar dos baches, das infraestructuras deportivas, como decía, dá igual do que falemos. Entonces, neste primeiro turno, vou agardar a que interveñan vostedes e formulen cales son as propostas concretas que teñen para mellorar isto e cal é a planificación e os proxectos. Nada máis. Moitas gracias. Dende o goberno que estamos en todo momento temos unha preocupación, temos unha preocupación moi grande polo mal estado, que é verdad, non temos nada que esconder, porque vese perfectamente que hai das rúas. Este mal estado, pois, é unha cousa generalizada, non é só de aquí, pero dame igual falar de outros sitios que o que me importa de Carballiño. A situación climatológica adversa, pois, foi moi agravante do que é, sobre todo, o mal estado do firme, nacemento de moitas auga dentro do... Por exemplo, na Rúa Carreira o que temos é que sale un manantial ali, no sitio onde saliu o asfalto, pois temos un manantial que brota ali. E o problema é que non hai forma de nacer. Antiguamente habría un manantial ali e co tempo pois saliu. Son cousas que non sabíamos delas, polo menos. Estuvemos mirando, hai que arranxalo, pois sí, que a obra que se fixo
no ano que estuvo de garantía estaba ben? Pois sí, porque o arquitecto municipal foi ali e fun eu con el e estaba ben, e non tiñamos ningún problema. Temos un período de garantía. Nese ano fomos a velo, bueno, pois é o que intentamos. Nós estamos traballando, sigo a decir, estamos traballando co concejal de obras, Alberto, o arquitecto, e máis eu, estamos en contacto en todo momento para intentar facer cousas polo ben, porque temos un problema ahora mismo cos baches. No seu momento, estaba chovendo tanto, taparonse os baches ca brigada de obras. Eses baches, ca situación atmosférica que había, con chuvias que de repente caían 20 litros nunha hora, pois desfacíanse, é a verdad. Non había... Por moito que tapáramos chovendo, non valía para nada. Asfaltar chovendo, sigo dicindo que non é unha boa solución. Por iso non tomamos medidas nese momento de asfaltar. Podía ser, que dicían en quente, eu quero ver a entrada de Carballiño que fixo máis de chovendo dentro dun ano. E logo falaremos a ver se teño razón ou non. E fixo Estraco, que para min é das mellores empresas que hai de asfaltados. Pero eu sigo pensando dentro das obras que eu como ingeniero forestal fago moitas obras no monte, e parte dos asfaltados chovendo non funciona, porque van en quente e baixa temperatura e a maioría non funciona, hai que facelo moi ben. Por iso non quixemos facelo. Tomamos a solución das chapas? Pois sí, porque vimos que non había outra solución. Intentamos que non fixeran ruido? Pois sí, entre os tres fomos tomando medidas. Tiñamos previsto un plan para asfaltar na primavera e seguimos tendo previsto. O que nos decía é que temos ahora mismo un contrato de microasfalto. Primeiro faise o que a tapada das fochancas e logo faise un microasfaltado dun centímetro que está facendo moitísimas nas autovías e o que se fai. E queremos probar no Carballiño. É un sistema novo, novo non, que se fai pouco en pueblos. Queremos probar a ver se verdadeiramente funciona. É o que nos decía, pois sí, queremos facer cousas, estamos intentando facer cousas. Esa obra xa está adjudicada. Vaise facer neste mes, que son as rúas Centro Gallego de Bos Aires, Julio Rodríguez Soto e Conde Vallellano. Queremos arranxar Martínez Avellanosa, Blanco Amor, Juan Corral, Saleta, Cesario Tizón, Aquilino Sánchez, Evaristo Bamonde, Alberto Vilaboa, Alexandre Bóveda, Tellado, Comunidade de Madrid, Colombia, País Vasco, Principado de Asturias e Cantabria, Barrio Quintero e Campo de Festa, Boborás, Gómez Román, Circunvalación, Murcia e Toscaña. En todas esas queremos actuar. É o que queremos facer este ano, a ver se somos capaces. Temos os proxectos medio feitos. Son moitos cartos, pero queremos actuar. Queremos probar este microasfaltado primeiro. E a ver, se nos vai ben, vamos a intentar facer todas con este microasfaltado. Se non, pois intentaremos facelo en quente, podemos facelo de varias formas. Facendo primeiro un fresado e logo un asfaltado en quente de 5 centímetros, ou outra forma é asfaltar por encima e levantando, que son as tapas, que a mí non me gusta máis a asfaltar en quente. Pero bueno, son diferentes formas que hai. Este ano queremos que quede ben Carballiño. Na seguinte turno sigo falando. Perdón, ten a palabra Alberto. Bos días a todos. Bueno, en primeiro lugar, entendemos o malestar da veciñanza do Carballiño. O tema dos baches é un tema, a verdade, que é moi incómodo. Padecémolos todos. Nos, además de ser políticos, tamén somos veciños, tamén temos coches. Eu vivo na Julio Rodríguez Soto, é unha das calles que está tamén bastante afectadas. Teño 2 planchas metálicas diante do meu garaxe e, bueno, pois é o que hai. É dicir, é o que hai. O tema dos baches, Sofía e Adolfo, non é un tema que sexa predecible. Tú tes baches, sí, que xa sabes que existen, que os tapaches no seu día, e unha vez tapados poden aguantar e resulta que se saile o bache en outro lado. Os baches non sailen por falta de mantemento do aglomerado. O aglomerado non ten mantemento de ningún tipo. Ti o aglomerado bótalo, esténdelo, e en función de como se haya botado e como este a obra por debaixo, pois ven cunha garantía de entre 10 e 15 anos, falo do aglomerado asfáltico en quente.
Os baches porque se generan. Generanse porque o tráfico pesado continuo vai no desgastando, as inclemencias meteorolóxicas fan que o asfalto, que é un material elástico, se contraiga, se expanda, aparezcan fisuras. No momento no que aparece unha fisura, filtrase a auga, e a auga, unha vez que filtra nas capas inferiores, fai que suba o nivel freático e estropéase a base e a subbase. No momento no que están estropeadas as capas inferiores de calquera estrada, ti podes fresar e botar 20 veces aglomerado que 20 veces se vai a estropear. É dicir, o problema dos baches surgen por saturación hídrica acumulada e ciclos de carga constantes. É dicir, chove, estamos en unha zona chuviosa, cada vez que o asfalto se estropea, infiltrase a auga, vais ás capas inferiores e claro, o asfalto estropéase e acaban salindo baches donde menos o pensas. Como se soluciona o tema dos baches? Bueno, pois o tema dos baches solucionase dunha maneira rápida e sencilla, pois botando o que se chama o aglomerado asfáltico en frío. Pero iso non deixa de ser unha medida preventiva. O tema de tapado de baches é unha medida preventiva. Porque ti hoxe tapas un bache, mañá volve a chover, como decía antes Pepe, caendo 20, 30, 40, 50 litros por metro cuadrado, que de xeito o intentamos facer. É dicir, nesta época, ahora, cando estaban empezando a salir moitísimos baches, mandouse a Brigada de Obras, meteuse o aglomerado asfáltico en frío, e aos 2 días, pois a verdade é que a chuvia había barrido con el. Co cal, bachear, ao final, non deixa de ser unha medida preventiva, pero non é correctiva. En realidade, o que hai que facer en moitas rúas é, unha vez que bacheas, o bacheado, por suposto, que é importante. Para que vale o bacheado? Pois, en primeiro lugar, para evitar que haxe accidentes. En segundo lugar, evitar que a xente rebente os coches nos baches. En terceiro lugar, evitar accidentes de tráfico, porque moitas veces a xente intenta esquivalos e invade o carril contrario. O que ten que facer un goberno municipal é intentar bachear canto antes, que foi o que se intentou facer, pero tamén é moi certo o que di Pepe, e é que o tempo condiciona moitísimo bacheo. Non queda máis remedio que esperar a que pare de chover e despois bachear. Que se pode bachear chovendo? É dicir, técnicamente é posible? Claro que é posible, pero non é efectivo. Non o foi nunca. Eu non sei se vistes algunha vez aglomerar no inverno. No inverno, algunha vez teño visto aglomerar. E podo volver a decir, porque, eu traballei en isto e sei un poquinho do que falo. Aglomerar chovendo na vida. O aglomerado en quente sai a 140, 170 grados centígrados, mete unha máquina que se chama, a estendedora, e se está chovendo, ese asfalto entrar en contacto ca auga, enfría rapidamente, xa non o podes moldear, xa non o podes peraltar, non lle podes dar os bombeos ás carreteras, é dicir, nunca se asfalta chovendo. Sempre se asfalta en época seca, e sobre todo no verán. Os baches agora non os dimos tapado no seu momento, pois porque o asfalto non agarra, o enfrío que estábamos botando. E mira que probamos cunha emulsión, botábase, despois pisábase con unha rana, e ao día seguinte estaba totalmente barrido o asfalto. Tuvemos que poñer as planchas metálicas, non quedou outro remedio. Tan pronto sacamos as planchas metálicas, por certo, estaban os baches todos cheos de auga, houbo que con un soplador eliminar esa cantidade de auga que tiñan, porque o primeiro que tens que facer é eliminar a auga dos baches. Botamos unha emulsión e botamos o aglomerado. Pisouse. E, este Concello, en realidade, Adolfo, sí que ten un plan de bacheados, temos inventariado todos os baches que hai no Carballiño, pódese nos escapar algún, e a Brigada xa está con eles, e no momento no que poidamos, seguiremos avanzando en todas as calles que xa nombrou Pepe. Ten a palabra Alberto. Perdón, Adolfo. Pois despois de escoitar aos 2 membros do Goberno responsables neste momento das cuestións dos baches, eu se fora un veciño calquera que estuvera vendo este pleno, ahora estarían montando en cólera. Sinceramente, estaría enfadado. Se son un deses que ten que soportar un bache na porta da casa, que ten que soportar unha plancha, ou que estropeou o coche por meter unha roda nunha desas fochancas, a indignación sería máxima. A min realmente xa non me altera moito porque xa estou acostumado ás súas excusas. O problema logo, isto é como os entrenadores, que cando gañan eles e cando perden os xogadores, porque chove. Pero vamos a ver. Levamos máis de 2 anos dicíndolle hai buratos na Julio Rodríguez Soto. Aquí chegaron a decir vostedes
vostedes que eso ia ir nos pregos da auga. É ou non é? Fai máis de 2 anos xa. Quere dicir que leva 2 anos chovendo? En estes 2 anos non hubo unha semana sin chover para arranxar eses buratos. Pero é que, dixo Alberto unha frase que me encantou, os baches non son predecibles. Alberto, ímonos dar unha volta por aí e dígoche onde van sair os próximos, porque xa está gretando. E antes de que abra máis é cando hai que actuar. Evidentemente, non hai que esperar a que chova. Pero en canto veña a primavera, en canto veñan unhos días que non chova, onde está gretando, onde hai que actuar. Porque, vamos, claro, nivel freático, saturación hídrica acumulada... A ver, home, a ver, que os buratos se ve onde van salir. É sempre nos mesmos sitios. E insisto, de Evaristo Bahamonde levamos moitos anos avisando. De Julio Rodríguez Soto levamos moito tempo avisando. Cantas veces falamos aquí da Rúa Colombia? Cantas veces falamos aquí da Rúa Partido de Carballiño en Bos Aires? É que agora parece que os baches saíron agora esta semana, porque, sí, leva 3 meses chovendo, é que, se vostedes fixeran o seu traballo antes, evidentemente non estábamos nesta situación. E despois hai outro problema, que é o problema máis grande de todos, que basicamente é que vostedes desmantelaron as brigadas municipais, entón é casi imposible facer un mantemento de nada, porque quedan 4 traballadores para as brigadas do Concello. Entonces, cando se podía ir antes tapar un burato ou arranxar unha pedra que está bailando, agora hai que facer un proceso para contratar a unha empresa dentro de 15 días ou un mes, ou cando se poida, ou, por exemplo, como agora, que fan esta contratación, que, como dixen antes, é para acondicionamento de pavimento nas rúas Conde Vallellano, Centro de Carballiño en Bos Aires, Avenida Julio Rodríguez Soto e Rúa Ourense, que me teñen que explicar a min, despois de gastar, fai 2 anos, menos de 2 anos, 1,5 millón de euros na Rúa Ourense, por que agora o Concello vai ter que gastar cartos en asfaltar? Que lle adxudican por 50.000 euros a empresa Minero Conforex, que últimamente está levando moitas obras aquí no Carballiño, e supoñemos que será de garantía e que o fará ben. Pero, en calquera caso, son cousas que teñen que explicar. Ningún de vostedes explicou por que despois de gastar nos últimos 8 anos 7 millóns de euros en asfalto, que aquí o alcalde se definiu a sí mismo como rei do asfalto, que aquí lle dixo a un concelleiro da oposición que non lle asfaltou os pés de milagro. Despois de gastar todos eses cartos en asfalto, como pode estar así o Carballiño? É algo que teñen que explicar. Claro, a min pareceme fantástico que agora que irán actuar en todas esas rúas este ano, cun microasfaltado que xa había a propia contratación superficial, porque veñen eleccións. Entón, a ver se damos chegado ás eleccións co lixo debaixo da alfombra, sin que se vexan moitos buratos, inda co ano seguinte volvan salir, que é o que se leva facendo estes últimos anos, e por eso estamos como estamos. Nada máis, gracias. Gracias, Alberto. Adolfo, como estou hoxe? Sofía, por favor. Grazas. Bueno, a verdade é que eu xa estou anestesiada de escoitalos ante situacións, porque a situación que vive o Carballiño con respecto ás rúas, ás fochancas, pero é que eu penso que xa estamos chegando a un nivel e non podemos elevarlo a categoría de normal, estamos chegando a un nivel que hai fochancas, as beiras rúas son intransitables, isto é un desastre, pero, bueno, claro, como non nos vamos a asumir se hasta as eleccións do 27 non hai nada? Palabra clave, porque eu que vos escoitei, bueno, aparte de que me deixou abraiada o discurso técnico do señor Alberto Otero, que, bueno, eu espero que os veciños lle quedara ben claro como nace un bache, como se desarrolla e como muere, porque eu, de verdad, en fin, a ver, o que máis me gustou foi que cando levantaron as chapas estaban cheos de auga, e que chovía. Levamos desde cinto que chove, e vivimos en Galicia. Bueno, a ver, isto non é un cachondeo nin unha broma, pero que imos facer? Rir por non chorar. Van probar, dixeron que iban probar. Eu, no ano 2026, se ainda hai que probar como se asfalta unha rúa, estamos fastidiados. Pero quedome ca frase que dixo o alcalde, que dixo, pero vamos a asfaltar, obviamente. Apenas queda un ano para as eleccións e van a asfaltar, claro que sí. E despois virán decir que nos van a asfaltar hasta os pés. Normal, os veciños xa poden botar a correr porque os asfaltan a eles tamén, porque falta un ano para as eleccións. Pero o problema, como decía na primeira intervención, antes de pasar a isto, dixo o señor Otero que eles sí que teñen planificación e que, bueno, cando fan unha intervención hai unha garantía de 10 ou 15 anos, non? De que eso non teña problemas. Pois revisen as obras, porque vamos pasar a 10, 15 días, porque hai obras que xa cando as inauguran
xa a simple vista, sin ser técnico especialista na materia, sabemos que vai a dar problemas. Entón, a problemática está en que non teñen un plan municipal de mantemento periódico das rúas e das beirarrúas, con criterios técnicos claros e con prioridades establecidas segundo o estado real das rúas, e que tampouco é tan difícil. E o que tampouco fan é destinar unha partida orzamentaria estable e suficiente para o mantemento. E ese é o problema. E entón, manter as rúas en bo estado non é unha cuestión estética, é unha cuestión de seguridade, de igualdade e de respeto pola veciñanza, porque para eso están, é algo básico. Entón, bueno, un concello, xa remato, que se me acabou o tempo, un concello que coida o espazo público é un concello que coida das súas veciñas e veciños, e vostedes non o fan. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Primeiro de todo, explicar que a Rúa Ourense que se vai asfaltar é a unión onde acabou unha obra que a outra que se vai para que non quede un cacho sin facer. E para explicarlle ao señor Adolfo como é. Non vamos deixar un cacho da Rúa Ourense que non ten asfalto, que non se acabou inteira, pois xuntalo ca outra. Non é por entrar na outra obra para nada. Logo, nestes 2 anos fíxose, e apenas señorín, asfaltouse. O grupo escolar o Penedo Mesego, Paradela, da 12 Bagarelas, diferentes sitios, a Rúa Maneiro, unha parte, Margarita Taboada, Martiñá, Testeiro, a Rúa Ourense, Miomás, Bouteiro, a Granxa, Morí, Refoxos, Mesego, Partovia, Trigar, Zafra, Boedes e Bagarelas, unha parte pequena de cada unha. Pois en todas estas actuouse, e polo que estou vendo, están bastante ben todas. A verdad que non se actuou no casco, que foi ao mellor, non é de dicir estábamos asfaltando, estamos esperando o último ano para asfaltar, non. Traballouse, como ustedes dicen, gastouse moitos cartos en asfaltados. E esos asfaltados están funcionando. O que pasa que a red de Carballiño é moi amplia. E a verdad, pois ten moito coste. Nos orzamentos prorrogados, que ahora mesmo estamos con eles, hai 200.000 euros para mantemento en obras que se están tirando para facer este microasfaltado que se vai facer. Vámoslo probar, porque aquí en Carballiño nunca se fixo. Por eso, quero probar. Dame unha garantía de 6 anos. E quero probar se verdadeiramente funciona e como queda. Se queda ben, pois intentarei facelo todo así. E así, a primeira que se fai en Carballiño un microasfaltado. Podense reír, poden facer o que queiran, que vamos probar. Digo yo como penso. É como vamos facer. Se queda ben, pois intentaremos facelo así. Se non queda, vemos que non queda ben, pois intentaremos facelo de outra forma. Por iso, lles digo. Logo, falan aquí tamén do contrato de auga. Doullos, non sei se a noticia boa ou mala para ustedes, de que xa o Tagal respondeu, o Tribunal de Arbitraje de Galicia responden que estaba todo ben o contrato de auga e que xa se pode formalizar o contrato de auga. Pois mire, algo bon que fai o Concello, pois deunos a resolución positiva de todo o procedimento administrativo que fixemos, que moito falaron del, que estaba mal, que lle íamos dar a Viacua, que íbamos dar... Dixeron barbaridades. Bueno, pois ahora mesmo xa hai unha empresa e contamos que canto antes se faga o cambio de Viacua a nova empresa. É unha cousa importante é que se fagan as obras que veñen no contrato. Moitas gracias. Eu sei, Sofía, que entendes o que che quero decir. Outra cousa é que non queiras facelo. É dicir, o teatro dos plenos e todo isto está moi ben. Cando dix isto de que as obras eu dixen que aguantaban entre 10 e 15 anos, sí, unha obra dunha carretera feita desde o principio ten que aguantar 10, 15 anos. E tamén che comentei, e isto é un tema técnico, é dicir, non é unha opinión, é un tema técnico, en unha calle que está mal por debaixo, o problema está debaixo, tú podes reasfaltar 20 veces, que 20 veces van a salir baches.
e foi o que quixen decir. En calles como a Julio Rodríguez Soto, onde temos un saneamento que ainda vai en fibrocemento, que posiblemente ese fibrocemento xa non exista, que este desfeito, e só queda aí un burato na terra, pois posiblemente as capas inferiores do paquete de firmes estén contaminadas. Contaminadas significa que están empapadas de auga, están cheas de fecales, están teas de... Entonces, o tema de bachear, o tema de fresar e o tema de reasfaltar, volvo a repetir, é unha medida preventiva. Pero este Concello que necesita son medidas correctivas. E medidas correctivas significa facer unha calle de cero. Hai que abrir as rúas. Hai que meter saneamento novo, hai que meter separativas de pluviales, basta encontrar con servicios afectados, basta encontrar con tubos de gas, basta encontrar... É dicir, son obras moi grandes. A Rúa Ourense, por exemplo, quedou perfecta, porque foi unha obra que se fixo dende o principio. É dicir, construíuse o paquete de firmes e reasfaltouse, fixose a separativa de pluviales, fixose un drenaje impresionante. Otero Pedrallo é outra das rúas do Carballiño que tamén se fixo e quedou perfecta e non está dando ningún problema. Pois, bueno, iso é o que hai que facer nas outras rúas. O tema dos asfaltados son medidas preventivas e son eventuales, e son algo para simplemente favorecer a transitabilidade. O tema que lle pasou a Carballiño non só lle pasou a Carballiño, eu creo que se vedes as noticias e andades por aí adiante, non hai concello en Galicia que non tuvera baches, que non tuvera placas. Outro día saliu o alcalde de Barbadás con placas postas destas metálicas e tamén explicaba o problema. Mira, aquí, no momento no que saquemos as placas, temos que abrir, temos que meter tubería nova, porque non vale de nada reasfaltar, porque aos 2 días vai a volver a surxir baches. Co tema do bacheado, este Concello ten o inventario feito, actuouse tan pronto como se puido, a meteoroloxía é importante, non o digo eu, tamén é unha cuestión técnica, hai que asfaltar cando está seco. Este Concello tiña a previsión e tiña material na nave de obras para actuar tan pronto viñera o bo tempo. E para decirvos máis, a semana pasada chegaron 10 toneladas máis de material, un novo que tamén vamos a probar, que é unha mezcla en frío, que xa ben feita, con ligantes, con polímeros e con un bituminoso, unha emulsión, para que se fije moito mellor o terreno, e tamén vamos a probalo. Pero probalo significa que tapas o bache para favorecer a transitabilidade e que a xente poida transitar pola rúa, evitar os accidentes e facer, bueno, que a veciñanza poida facendo unha vida normal. Entonces, non vamos a votar a favor desta moción, porque nós, en realidad, o plan de bacheo xa o tiñamos feito, tomamos as medidas que tiñamos que tomar e seguimos con elas. Compramos máis material, 10 toneladas que están aí na nave, e seguimos bacheando estes días. En Allariz, señora Sofía, o voceiro do Concello tamén lle pideu fondos a outras administracións para un plan de bacheos, porque parece ser que en Allariz tamén salen os baches nas carreteras. Ten a palabra o minuto final, Adolfo. Bueno, pois é certo que tiñades un plan de bacheo, foi un fracaso absoluto. Eso é unha obviedade. Eso creo que non admite discusión ninguna e se ve na rúa. Alberto, quero pensar que non te deixan actuar e traballar, porque acabas de dar unha masterclass de o que son os baches, como se xeneran, como se arranxan as rúas. Incluso deches un discurso que me lembrou moito ao de Fumeca, que vai facer 11 anos que é alcalde do Carballiño, cando comezamos nesto, que era, cada rúa que se faga, separación de pluviais, asfaltado en quente, naranjas de la China. É dicir, o pobo está como está porque as obras se fan mal. Porque despois se vai a racanear ou se vai a intentar arranxar como sexa ou se vai a facer parches e ñapas. Polo tanto, o PSOE leva 11 anos gobernando. O sea, é dicir, se as obras están mal feitas, algo de responsabilidade habrá neses 7 millóns, polo menos, destes últimos, xa digo, 8 anos. 7 millóns. 7 millóns. Sí, pero 7 millóns son moitos cartos. Eu quería ver as contas, porque aquí estou metendo moitas obras que se fixaron no casco que están feitas un desastre, que o ve calquera veciño que o sabe. Se queredes que interactuamos, abrimos outro turno e non hai problema, non hai problema ningún. Despois, xa para rematar, Pepe, darvos a noraboa polo contrato da auga, porque leva en precario de 2021 e ides conseguir adxudicalo no 2026. A miña máis sincera noraboa pola vosa magistral xestión da cuestión e polo ben que lle facedes ao Carballiño. E, por certo, vamos ver esas obras cando se rematan por facer. Nada máis, gracias. Votación da moción. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda rechazada a moción de Espacio Común sobre o bacheo. Vamos ao siguiente punto. Expediente
1519-2026, moción de espacio común para que se recupere a transparencia na xestión do asilo. Ten a palabra. Pache. Sí, bons días. Volvemos ao asilo de Carballiño. Volvemos a algo que, para o que non naceu aquí, e non o viviu desde pequeno, probablemente é un tema menor. Pero quero recordarlle á corporación, e quero recordarlle a moita xente que nos estará vendo, que a Fundación Asilo Irmáns Prieto do Carballiño é a maior obra social que hubo e que habrá na historia do Carballiño. Miren se é unha obra social de entidade que leva 126 anos resolvendo problemas de xente sin recursos do pobo do Carballiño. Bueno, isto foi así destes 126 anos, foi todo ben hasta os últimos 15 anos. E nos últimos 15 anos, o Partido Popular, Espazo Común e o Bloque Nacionalista, vimos que había un plan. Hai un plan para desmantelar o patronato, hai un plan para desmantelar a fundación e hai un plan para que alguén se quede co imenso patrimonio económico e ca imensa obra social que ten o Concello, o patronato Irmáns Prieto do Carballiño. Mire, isto leva vindo desde o ano 2020, ben prácticamente cada ano ou cada 2 anos, vimos a dicir aquí o mesmo. Claro, salvo algúns como o Partido Popular, que pasou de cando era oposición a suscribir e presentar propostas no mesmo sentido, agora cambiou, agora non, agora como terá un acordo co alcalde, digo co alcalde porque eu dudo hasta que o propio concelleiro do Partido Socialista teñan isto. Ten unha xugada de Paco Fumega inexplicable, que está sendo o cómplice necesario para desmantelar e para desfacer a fundación e o patronato e para que iso pase ás outras maus. Non vou dicir eu a que maus, porque creo que está na cabeza de todos quen se quere quedar con ese patronato. Non só vimos aquí a pedir as contas, que tamén as queremos pedir. Non só vimos aquí a saber o patrimonio do asilo de Carballiño, que nin máis nin menos que é edificios na calle Serrano de Madrid, edificios na calle San Ignacio de Loyola, edificios en calle Noviciado de Madrid, unha auténtica fortuna que pertenece, por acta notarial, ás persoas sin recursos do Concello de Carballiño. Ese patronato que instituyen os Irmáns Prieto, no que dicen que é o obispo, o alcalde e o arcipreste de Carballiño, di claramente que nin é a Iglesia, nin é o Concello, nin é o arciprestado. Esas tres persoas entendían que con bo criterio eran as que tiñan que tutelar e vigilar que ese inmenso capital que ainda está aí, se destine a axudarlle ás persoas sin recursos de Carballiño para ter os últimos días da súa vida con unha certa dignidade. Isto non é un capricho de Espazo Común, nin meu, nin dos ciudadanos de Carballiño que están alarmados. Que pasa desde 2009? Claro, desde 2009 vemos cousas e saltan todas as alarmas. Alguén falsifica as actas e cambia os estatutos. Alguén firma os balances económicos de maneira irregular. Alguén cambia o administrador deste inmenso patrimonio, que era un abogado en paz descanse de Carballiño, Juan Beleiro, e nombra administrador da fundación e de todos os bienes de Carballiño e de Madrid ao ecónomo de Zamora, que seguramente nunca veu a Carballiño. E é o que dirixe as contas destas casas, destas calles e daqui. Todo eso denunciámoslo aquí un montón de veces. E Paco negaba todo. El
dicía que él non sabía nada. O culmen é cando no 2020, isto empeza no 2009, cando no 2020 se expulsa as hermanitas das ancianas do San Parado do Carballiño, se expulsan. Para lavar a cara se traen outra congregación, Siervas de María, pausalas. Claro, ao cabo dun ano dixeron, nunha carta que merece a pena ler, nos vamos que aquí non pintamos nada. Porque había un plan. O plan era nomear un xerente, unha xerente, generar un inmenso conflicto laboral e, sobre todo, bunkerizar, pechar o asilo. Hoxe se quere decir ver algo ao asilo. É máis difícil entrar aí que no Pentágono. Por lo tanto, hai un plan, señoras e señores. O que estamos dicindo aquí é que o alcalde de Carballiño, que está nomeado notarialmente, ten que tutelar que o que di a acta fundacional do padroado da fundación se cumpla. E hoxe o asilo é un geriátrico como pode ser Leiro ou como pode ser Dacón. Un geriátrico no que tens que pagar 2.000 euros para que te atendan. Por tanto, eu que lle pido ao alcalde particularmente en funcións e á corporación que defendamos a maior obra social e que consigamos dar transparencia e que se cumpla o obxectivo que é atender os maiores sin recursos da comarca de Carballiño. Eso é o que planteamos. Gracias. Ten a palabra a Sofía. Grazas. Bueno, pois a cuestión do asilo pois é unha cuestión que consideramos profundamente grave e xa non só desde o punto de vista político, sino desde o punto de vista ético e institucional, porque levamos cantos anos levamos pedindo información, por favor, transparencia. Aquí non se sabe nada, tuvemos a comisión, ni mu, non dixeron ni mu. Entonces, bueno, nos consideramos que a transparencia non é unha opción, ninguna concesión do goberno municipal á oposición, porque vostedes deben pensar que canto máis nos torén, máis contentos están, e mellor lle salen as cousas, e penso que non é así, é malo para todos. A transparencia, hai que recordarlle unha vez máis que é unha obriga democrática, é un principio básico que garante que as veciñas e veciños do Carballiño sepan como toman vostedes as decisións, como xestionan os recursos públicos, como se respeta a vontade das persoas que contribuíron, neste caso, ao patrimonio colectivo do noso Concello. E a vostedes parece que eso non lles importa absolutamente nada. E aquí é onde topamos o problema, porque, como decía, levamos moito tempo pedindo información clara, completa, documentada, sobre a situación do legado dos irmáns Prieto, porque non é un tema menor, non. Como se está cumplindo? Saberano vostedes, porque aparentemente non se está cumplindo. Vostedes, non sei, se van decir que sí ou que non, ou tal vez, ou porque eu teño aquí as mocións que presentamos no primeiro momento e o Partido Popular o que pedía era que o alcalde informase semestralmente ao pleno da súa actividade como patrón da Fundación Irmáns Prieto do Asilo do Carballiño. Bueno, pois dáse a casualidade que nestos momentos temos un alcalde do Partido Popular que por ahora non nos trasladou nada. Vostedes estaban de acordo en facelo así, porque xa vimos que o alcalde do Partido Socialista está blindado todo o que coñece, porque nunca nos trasladou nada. Supoño que terán reunións, cal é a periodicidade desas reunións, que é o que se trata, porque vostedes teñen a obriga de trasladarlo á veciñanza do Carballiño, non? E non é por non pedirllos. E, bueno, isto que non é máis nin menos, non é un desacordo entre a oposición e o equipo de goberno, que é unha falta de respeto institucional cara a esta corporación e, sobre todo, cara aos veciños e veciñas do Carballiño. Bueno, eu creo que o legado dos irmáns Prieto non é propiedade dun goberno nin dunha alcaldía. Vostedes parece que sí, que é propiedade súa e por iso actúan desa maneira. Entonces, bueno, ese legado é un compromiso adquirido co pobo do Carballiño e representa, pois, unha vontade expresa que debería ser respetada e cumprida conforme as condicións establecidas. Cales son?
sabémolas. Como se están cumplindo? Díganoslo vostedes, que son os que están no padroado. Tanto un alcalde como outro. É que é difícil de entender, non? Porque é facilísimo, é simplemente trasladar o que está pasando, o que está sucedendo, o que sucedeu, que decisións se toman, e nada máis. É que non ten maior dificultad. Por que non o fan? Pois a ver se neste primeiro turno para vostedes, pois nos trasladan, pois eso, toda a información, si podemos ter acceso á documentación relacionada co legado, sin obstáculos, nin atrancos, nin ter que estar rogando, suplicando, e, bueno, eu penso que todo eso xo deberían facer sin que llo pedíramos, porque vostedes a quen lle teñen que dar contas son os veciños e veciñas do Carballiño. Entón, nada, unha vez máis, pedirlle transparencia, pedirlle información e pedirlle que, bueno, pues establezan eses mecanismos para que aseguren que situacións como esta non volvan a producirse no futuro, claro. Eso é importante, pero a ver que nos contan no seu turno de intervención e despois seguiremos debatendo. Dende o Partido Popular, en todo momento, importanos moito a Fundación Hermanos Prieto, unha fundación, o que dicía Pachi, moi importante para Carballiño, e vemos que verdadeiramente fai unha labor, e sigue facendo unha labor de axuda ás persoas maiores que é fundamental dentro do Concello de Carballiño. Cando vemos que unha fundación é unha organización privada, constituída sin ánimo de lucro, que por voluntad dos seus creadores ten afectado de modo duradeiro o seu patrimonio. O sea, non hai donos na fundación, en ninguna fundación, nin son donos o bispo, nin é dono os pobres de Carballiño, nin é dono o Concello do Carballiño. É unha fundación, é unha entidade xurídica privada. Por iso estivemos falando, e non son públicos os seus. Eu pensei que era pública, por iso non son públicos os datos da. Que teñen que presentar estas entidades? É unha entidade que o seu fin é o Concello, o sea, que... A ver, para dar que todo o mundo quede claro. Estes Irmáns Prieto que fixeron no ano 1910, me parece que foi, 13, e deixaron todos os seus bens o Concello non, a unha fundación sin ánimo de lucro para que quedara para os pobres de Carballiño. Os beneficios que dera esa fundación foran para as becas que ahora están dando a persoas maiores no asilo do Carballiño. Son cartos que se están sacando para esas becas. Dentro, aí, polo que estuvemos vendo, dentro do patronato, perdón, da fundación, ten varias propiedades, entre elas, 13, non sei se son pisos ou edificios, no centro de Madrid, e logo ten o colegio que está cedido o sufruto, que eso tamén é unha forma, bueno, discutible, que fixo cando estaba Pachi no seu momento, e ten o asilo e a casa do cura, que penso que son as propiedades. Pero aparte había outras propiedades que tamén se venderon, que Pachi sabrá porque estaba no patronato nesa época cando se venderon esas propiedades. E non estou moi de acordo de que se vendan propiedades de eso non informabas moito, pero... Pois, despois explícame. Bueno, hai propiedades que se venderon dentro, cando estaba Pachi no patronato. Non sei como... Gustaríame, falei con Paco, saber como actúa o patronato, porque ti estuveches 10 anos, non? O patronato que? O patronato vela pola boa xestión deses cartos que quedaron aí, desas propiedades neste caso, que generan uns beneficios e que eses beneficios repercutan no asilo. Estou ben, non? Vale. Pois iso que ten que velar o alcalde, que eu, desde o Partido Popular, témolo dunha forma fundamental que os bens
que deixaron ten que ir co fin que teñen que dixeron que era ahora mismo dentro do asilo de Carballiño hai 37 becas de persoas maiores que son sobre 200 e pico mil euros que está dando de beneficios para a obra social da xente maior. Becas gratuitas. Pois eso, polo menos é un beneficio. Non sei se está ben gestionado, se non. Eu nunca estuve en ninguna reunión do patronato, nin por ahora teño conocimiento como funciona. A ver se nos pode decir eso. O que temos que estar desde aquí, desde o Partido Popular, desde o Concello, o control, sobre todo, das ventas, que é o que máis me preocupa. A mí vender, o sea, sacar recursos ou ceder propiedades que eran para un fin, cambiar o fin, pois non me parece ben. E por eso, sobre todo, a gestión pode ser que sea mellor ou peor. Eso non sei, que non podo decirlo. Pero a venta de propiedades e a cesión de propiedades cambian o fin. Eu penso que aí non deberían entrar. Que nos explique ahora Pachi, que estuvo nese momento no patronato. Bueno, en primeiro lugar, no Partido Socialista, o primeiro que queremos dar é tranquilidade á poboación. Nós, varios membros do goberno, igual que moitos veciñas e veciños, podemos ir de forma regular durante os últimos anos ao asilo do Carballiño e vemos, dende logo, o ben que se traballa. Sempre estamos de acordo que sempre pode haber certas melloras que se poden realizar, que nada é perfecto, e dende logo no ámbito, no espírito constructivo é onde temos que estar, pero dende logo se está a cumplir a normativa, se fixeron melloras nos últimos anos importantes, se fixeron rehabilitacións para poder no propio edificio, se adaptou a normativa, en todo caso, tamén o servicio que se está a prestar, que dende logo eso costou moito, e tamén se ampliou o número de plazas, hoxe hai un 40% máis de ocupación, e tamén quero dicir, fronte ao que se di aquí na moción de Espazo Común, facer unha serie de aclaracións. Primeiro, que vostedes, bunquerizar non está. Vostedes incluso están convidados, que xa se dixo por parte do alcalde en numerosas ocasións, por parte da dirección, igual que están as familias que poden ir a hora de comer, incluso probar a comida ou visitar e ver como están as instalacións. Incluso tamén se realizan actividades interxeneracionais con alumnado que van ali a participar con personas maiores. As familias entran cando queren, dende logo ten que haber un control de entrada e saída e non pode estar a porta aberta para que se entre libremente con o espazo onde están maiores. Pero, dende logo, que aquelo non está pechado como o Pentágono, eso xa yo digo eu, incluso hai pouco podemos ir a varios cumpleanos de personas coñecidas e vimos como no propio patio haber un ambiente festivo e para nada aquelo se parece ao Pentágono e a esa imaxe que pretenden ao mellor algunhas personas difundir. Se vostedes consideran de que alguén vai facer negocio, dígano claramente. Eu creo que deberían dicir quen se vai quedar co asilo. Dende logo que sí que temos claro que alguén se quedaría co asilo se o asilo fora o tacho. E o tacho viña sendo unha xestión que seguramente nos últimos anos viña dando un déficit importante e que puxo en risco a propia viabilidade. Por eso hubo que tomar decisións e por eso hoxe se permitiu que ao mellor de perdas de centos de miles de euros na xestión do asilo se podan incluso pensar en novos servicios. Se fala tamén de que o cuidado das persoas maiores en recursos da nosa comarca foi vilmente pervertido por intereses escuros. O 90% das persoas que están ali pertencen á comarca e hai que pensar unha cousa, que non estamos falando hai 50 anos, que hoxe hai unha cobertura social por parte da administración competente que tamén aos nosos maiores van a outros espazos. Creo que tamén non podemos seguir pensando nun modelo de 50 anos cando isto cambiou dunha forma importante. Vostedes tamén falan da expulsión da congregación das Hermanitas dos Ancianos. Eu creo que aquí hai que pensar tamén algo importante. A xestión exixión a profesionalización. Primeiro, para poder adaptarse á normativa. E segundo, para poder facer sostible o servizo que se prestaba. Hai que pensar que a propia congregación, cando vostedes tamén se falaron durante anos de que se habían donado propiedades, pisos, etcétera, hai que pensar que a propia congregación o puxo o seu nome, esas doazós, non foron para a fundación. Hai que pensar tamén
Hai que pensar tamén que, por exemplo, houve que facer unha intervención para que os usuarios cobraran as pensións nas súas propias contas que estaban cobrando con unha conta compartida ca congregación. Falamos tamén da ocultación sistemática das contas e da xestión inxente do patrimonio que conta a Fundación, da ocultación sistemática. Xa se lle dixo que as contas, efectivamente, do ano 19 están auditadas e aparte tamén están no Rexistro de Fundacións da Xunta de Galicia. Ata o ano 2019 nunca habían estado. Por lo tanto, máis transparencia mellor que agora non a hai, ou non a houve. En todo caso, nós estamos abertos, así yo fixamos chegar ao padroado de que nos gustaría que nos den as contas actualizadas nestes momentos para poder falar aquí no pleno. En todo caso, vostedes poden, nos din, que tamén poden consultalas no Protectorado das Fundacións, pero, bueno, en todo caso, nós ánimo de ocultar ningún. Tamén me gustaría falar dos pisos de Madrid. Hai que pensar que durante todos estes anos non se fixo ningún tipo de intervención. Quero recordar o que xa dixo o alcalde de Fumega. Bueno, se non me queren escoitar, están máis pendientes do tempo. Ainda me quedan 9 segundos e vostede me está interrumpindo. Vale, ben, pois os pisos de Madrid, que son pisos que teñen unha estrutura de madeira que durante anos non se fixo ningún tipo de inversión, se convertiron en infravivendas, cun nivel altísimo de morosidade, o cal impedía, dende logo, poder ter uns recursos suficientes como se era anos anteriores. Incluso nos propios edificios non pasaba nin a inspección técnica, o que se fixo foi un plan de viabilidade para poder irlos adaptando e poder ter as melloras. Sigue falando. Ten a palabra, Pachi. Bueno, gracias. Pepe, tocar da orella sin ler a partitura sempre dá mal resultado. Tivas aquí contando cousas que che contou Paco. Home, a tua responsabilidade como alcalde, o primeiro era ler os estatutos da Fundación. Estás aí para saber de que falas. Segundo, que se vendeu un piso de Madrid. Home, claro que se vendeu un piso. Foi o diñeiro co que se arreglou o asilo, por acordo do patronato, que non tiñan un euro daquela, e preguntáronse, vendeuse un piso, con transparencia, e arreglouse o asilo unha parte moi importante para que viviran mellor os maiores. Por lo tanto, botar merda a veces caeche na cara, Pepe. Entón, esta, por exemplo, é unha das veces. En segundo lugar, Diego, vexo que o profesor Fumega te alentou ben. Botarlle merda ás hermanitas dos ancianos da caridade, sí, botarlle merda a elas, decir que foron elas as que fundiron a fundación, decir que foron elas as que estaban en bancarrota, decir as que foron elas que as hubo que rescatar, contradice con un feito que vos non queredes ver, que cando elas se marcharon, no banco había 1.700.000 euros de elas. Pero había un plan, había que botalas, porque alguén, e non o vou a dicir eu porque o sabedes todos, e non o queredes dicir, alguén quería a Fundación dos Hermanos Prieto para outra fundación. A mí pareceme moi ben que a queiran, pareceme moi ben, pero non a poden levar porque non a poden levar. E para levala que fan? Cambian ilegalmente os estatutos, e donde había que adoptar por unanimidade calquer liquidación do patronato, ahora xa só hai que aprobalo con maioría, 2 de 3. Vamos ben? O que estamos pedindo aquí é única e exclusivamente que defendamos os intereses do povo de Carballiño. E a miña pregunta é, que coño pinta Paco e agora Pepe dándolle cuartel aos que queren desmantelar isto? Pero perdona, que iso non é un geriátrico. Oye, que funcionan moi ben e comen moi ben. Home, fastaría que coman moi mal. Pero os hermanos Prieto non deixan este diñeiro, nin este inmenso capital, para ter un geriátrico como o de Leiro ou como de outro sitio. Deixano para destinar os recursos a xente sin recursos. Carallo, pero as cifras que queres sabelas ben. 220.000 euros para becas. Pero se só de Madrid chegan 450.000 euros de alquileres. Onde está o resto do diñeiro? Quen gestiona eso? Quen dirixe eso?
Quen sabe canto se cobra de alquileres, canto é o valor pericial, cal é o valor catastral, por que non están registradas no registro da propiedade? Eso é o que queremos. Eso é defender o Carballiño. E non vir aquí facer xogos malabares porque non tendes a valentía de plantarlle cara a quen ya hai que plantar e dicirlle, oiga, colaboración toda, pero o que non vale é que vos veñades con un plan para quedarvos con eso. De acordo. Gracias. Ten a palabra Sofía. Gracias. Ben, bueno, eu penso que, bueno, o primeiro é que o goberno xa se queixa de que os plenos son moi longos e tal, podíamolo acortar se en vez de tanto relato aportásedes documentación. Xa non viña nin o expediente o pleno. Si tuvestes oportunidade e anos suficientes de aportar documentación. Entón, creo que ten moi pouca credibilidade todo o que decides porque non sodes capaces de enseñar a documentación, a veciñanza do Carballiño, xa non falo da oposición, senón a veciñanza do Carballiño. Convocades unha rolda de prensa, que vos encanta as fotos e as roldas de prensa, pero con contido, non con envoltorio, solo envoltorio. Entón, vamos a ver, o máis preocupante é a xestión. E do Partido Popular xa non me esperaba nada, pero do Partido Socialista en ningún momento escoitei que estudiaran a posibilidade de facelo público, porque eso non é incompatible con respetar o legado dos irmáns Prieto. O máis preocupante é como acceden os nosos maiores ás súas plazas. Non, é que temos unha limosna que lle damos unhas becas. Oiga, pero vamos a ver, vostedes foron cómplices porque forman parte do patronato, o alcalde en cuestión, foron cómplices da privatización do asilo. Porque nestos momentos, eu non sei, señor Fernández, de onde saca vostede os datos, porque sei que vostede dixo os veciños, mire ben o que fixo, vostede dixo os veciños e veciñas do Carballiño que se querían algún dato fosen á páxina de non sei o que xa nin non entendín, á páxina non sei que. Entonces, queridos veciños e veciñas, poñedevos a navegar en internet e se non utilizade inteligencia artificial, que seguro que o señor Fernández algo sacará. Porque dixo vostede que ten un 40% máis de ocupación. Caramba, eso é importante, non? Dixeron hasta un día que iban, por certo, do centro de día que vai a ser aí, porque tamén anunciaron eso, anunciou o señor Fumega. E que claro, cada vez que debatemos, cada vez que expoñemos algo, traen unha ocurrencia distinta, pero que non se acompaña con documentación. Entón, que credibilidade teñen? Ninguna, non teñen credibilidade ninguna, porque a profesionalización dos coidados, por suposto que estamos de acordo nelas, con todos os respetos ás persoas que o exerceron ata de agora, pero tiñan unha edad considerable, claro que sí, pero o que sucedeu no 22 foi un escándalo recoñecido por elas. Entón non veña aquí vostede a decir que a contar contos, porque a realidade é a que temos documentación? Non. Que está pasando no asilo? Non o sabemos. Podemos ir ali a ver como comen. Hombre, por favor, aquelo non sei, non é un circo para ir a ver aquelo. O que tiñan que estar vostedes preocupados era de cumplir escrupulosamente cas súas obrigas e, sobre todo, non permitir que pase o que está pasando e simplemente trasladar información e ser transparentes, porque cando non trasladan a información e non son transparentes, empezan todas as dúbidas, claro, e vostedes son o que queren. Para cerrar isto, desde o Partido Popular vamos a estar totalmente alerta a calquer movimento que poda haber dentro do asilo, tanto como nos dice Pachi que xa está vendido ou eso. O primeiro, temos que saber primeiro a quen. Está vendido que? O que está cedido, o que vai usurpar a alguén. Eso nos dixo, que hai un peligro de que non lo... Non sei en onde estás, Pepe, pero... Si estás aí no pleno, que dixeches foi eso. Nadie dixo que eso está vendido. Que teníamos... Nin que está cedido. Que iba a desaparecer ou... Bueno, eso, vale. Que fala? Hai que mirar a gestión, é o primeiro que miro, que me parece importante. Logo falábamos, eu recordo, vin o anterior pleno, deume por velo onte, e falábanos, Pachi, das hermanitas dos ancianos desamparados, que siguen encambados. Eso foi no anterior pleno. Ahora, si veo a Voz de Galicia ou calquer periódico, nos dice
que as hermanitas se foron de Cambados e que venderon o asilo despois de 85 anos a unha empresa privada. Sábelo? Por iso, Porque era delas. Claro. claro, por iso digo que estaba defendendo a boa gestión que estaban facendo elas. Bueno, pero o que te digo, que estaba defendendo a boa gestión que estaba facendo delas en Cambados, o anterior pleno. Borre xa, porque venderon ao asilo e está para turismo. O sea que a gestión non é boa. Dentro desto tamén estamos falando de que o patronato está obligado a facer, toda a fundación ten que facer unha serie de, está dentro do Patronato de Galicia, levar unha contabilidade, formular un plan de cuentas anuais, aprobar as contas, presentar ao protectorado e unha auditoría, se procede que neste caso, como teñen máis de 50 traballadores FANA, e ten que presentar un plan de dotacións. Eu non o teño, me gustaría ter as contas, pero como vexo que fala usted de que cobran 450.000 euros, vexo que ten moitísima máis información que a min. E que ao millor, eu non a teño porque non fun a ninguna reunión ni estuve convocado a ningún patronato. Pois debería. A mí, se me chaman, vou, claro. A mí, se me chaman para unha reunión, estou en funcións, vou. Pero eu isto non é chamar. Convocan ao alcalde, se non está de baixa, vou eu. O que decimos? Temos unha serie de cousas que a mí me gustaría, pero o que hai que estar atentos é a política que nos está metendo Pachi nos últimos anos sobre os de medo de que vai pechar, de que nos van a ceder a outra fundación, pois que nos explique a quen e a información que ten, porque eu non o sei. Pero creades a comisión e falamos deso. Claro, creade. Gracias. Tócalle a Diego. Ese é o que pedíades vos fai un ano. Non sei se pode empezar ou non. Sí, se queres. Bueno, nada, por ir por partes. Sofía di dúas frases moi boas. Vostedes participaron na privatización do asilo, o sea, que pase dunha xerencia das hermanitas a uns xestores profesionais é privatizar. Perdona, É unha fundación, Vostede leva todo o tempo intentando confundir que eso é do Concello, unha fundación é un ente privado. De acordo? Non é o Concello de Carballiño. Eu o que estou dicindo que o alcalde alcalde non interrompín como sempre, non lle alcalde. interesa. Joder, senón non podo falar nunca. Eu respeto a todos, ou venme falar por riba de vostedes. Perdón. Non lle interesa, queren que gasto tempo con vostedes discutindo. Tamén dixo outra frase que dixo, aquelo non é un circo pera ali. Pois se eles queren que vayan ali a visitalos e que vexan como se funciona, que vexan que deixen de dicir os bulos que están difundindo nos últimos anos, e que se vexa como están as familias de contentas, que servicio se presta. Eso é o que se quere. Pero que Eso é o que se quere. Bueno, vou continuar. Ai, mamá. Nos quero ir por diante que nós, as hermanitas, respetamos profundamente o seu traballo, entendemos que o quixeron facer o mellor que quixeron, pero tamén lle digo, se teño que levar a un familiar ou quero ir mesmo a unha residencia de mañá, gustaríame que fora unha xerencia profesional. Non me gustaría depender dunha xerencia con carácter espiritual. E seguro que o fixeron hasta ese momento o mellor que puderon, e dende logo que temos que agradecer o acompañamento tamén que fixeron e o servicio prestado nestes anos. Pero non quita con que hoxe a propia lei exixe que hai que adaptarse. Eu vou que facer varias reformas, eu vou que tomar bastantes decisións para poder adaptala. E hoxe o propio asilo pode pensar en ampliar servicios. E se alguén daqui, como vostede, señor Vázquez, di que hai unha empresa que se quere quedar co asilo e que nós somos partícipes, diga o nombre da empresa. Senón non bote merda sobre nós. Porque a mí me resulta moi incómodo que vostede faga se dedique a meter un bulo novo sobre as persoas que estamos aquí na corporación e que temos un interese con unha empresa para que se quede co asilo. Dende logo que non. E xa lle digo que hoxe se ten un saldo positivo despois de perder anualmente, como nos dixeron, centos de miles de euros, e se pode permitir incluso ir facendo melloras, e se pode permitir incluso ampliando a carta de servicios que se ofrece ali, nós dende logo estamos de acordo. En todo caso, tamén nos gustaría que nos pasen as contas actualizadas e poder velas todos, entendendo que é unha fundación
particular, entendendo de logo que aí está representado o alcalde, e o alcalde tamén vela polos intereses, e antes lle falaba das propiedades, e as propiedades, como digo, son infravivendas que non pasa nin a inspección técnica, que tuveron que facerse procesos graduais de melloras para poder dar o servicio con rentas antigas e un índice de morosidade altísimo. Eso é o que nos trasladaron, é o que leva trasladado o alcalde en numerosas ocasións tamén, é o que é algo que preocupa, que puxo en risco o servicio, e por eso eu creo que hoxe as familias están máis tranquilas e o servicio, que é realmente o que é importante, porque aquí propostas para mellorar o servicio, cero. Propostas para mellorar o servicio, cero. Bulos, moitos. Gracias. Es que manda carallo. Ten a palabra, Pachi, último minuto, por favor. Eu que Diego teña ese discurso, mima. Alto, que me queda un minuto, vou non aproveitar. Vexo que siguen vostedes, tanto uns como outros, botándolle basura a xestión das hermanitas dos ancianos desamparados. Primeiro lugar. Segundo, vexo que non leeron nada, nin saben nada máis co que lle contan partes interesadas. Terceiro, non é un geriátrico. Leiro é un geriátrico. O asilo non é un geriátrico. A ver se o entendemos dunha vez. Por último, vou o que quero que sepa o povo do Carballiño. Hai un plan para desmantelar o patronato Hermanos Prieto. A primeira fase foi cambiar fraudulentamente os estatutos, demostrado cando queiras. A segunda, votar as monxas. A terceira, nombrar un administrador de Zamora e da Conferencia Episcopal que non pinta nada en Carballiño, nin seguramente nunca veo a Carballiño. Cuarto punto, nombrar unha xestora para ir demostrando que eso pode cambiar hacia outro sitio unilateralmente. Por último, e acabo, cómplices necesarios para que pase eso. PP e PSOE do Carballiño. Pepe alcalde, Paco alcalde. Sodes os cómplices necesarios para que todo isto que estou dicindo aquí e vos podo demostrar suceda. Coa colaboración inestimable do Concelleiro de Medio Rural, que leva aportando aí unha parte moi importante. Pois demostra cando queira. Gracias a todos. Chao. Querento a ti, Miguel, querento a ti. Por favor, votación da xa non sei da moción. No, tranquilo estou, xa me faz gracia todo. Votación da moción, votos a favor, votos en contra. Queda rechazada a moción do Espacio Común. Vamos ao siguiente punto. Actividade de control, dación de conta dos decretos do mes de febreiro do 2 ao 24. Rogos e preguntas. Empeza a voceira do BNG, Sofía. Espera. A ver, na avenida 25 de Xullo, as gabias feitas á altura do paso de peóns diante do restaurante e no semáforo dos 4 camiños atópanse cada día máis afundidas, xerando problemas para a circulación e a seguridade. Que lle comunicou o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible á Dirección Xeral de Carreteras para arranxar esta situación? Teño aquí a comunicación. Mira se somos transparentes no Concello de Carballiño, que antes de facelo pública xa se enterou usted. Me enterei de que? De que tiñamos a comunicación. E onde o poño? Que lle comunicou o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible que é o responsable que no pleno anterior dixeron vostedes que eran os competentes. Bueno, hombre, tampouco fai falta ser moi espabilado para saber quen ten a competencia da carretera, vamos. Comunicounos que... Vamos, non sei. Hasta aí ainda chego. O deficiente estado do firme Nacional 541, a seu paso polos kilómetros pegados aí a Fuchela e aos 4 camiños, pois que se procede a realizar as situacións antes requeridas de arranxo do firme,
mandando un proxecto para que temos 15 días para presentar alegacións a que temos pensado. O que temos pensado xa están licitados e axudicados os grupos semafóricos. Axudicados, creo que sí, pero non estou seguro. Licitados, seguro. E no momento que se faga esa obra xa arranxar eses 2 pases. Entonces, para que me quede claro, quen ten que arranxalo é o Concello do Carballiño, Non verdad? está claro aínda, pero se temos Non que sei, facelo... si é tan amable e me pasa o informe, Sí, cando poida. Teño aquí. Nos dice que temos un tempo para alegacións e nos dice que se queremos facelo temos que presentar un proxecto. É o único que nos dice. E nos dá 15 días para alegar, 15 días contados a partir da siguiente notificación para solicitar información, presentar as alegaciones e aportar os documentos que estimen pertinentes. É o que nos dijeron. O sea que podemos pedir que o fagan eles. Pero, bueno, se o temos que facer nós, vámoslo facer no momento que se faga poñer os grupos semafóricos. Vale, pois se son tan amables, pásannos o documento e vémolo. Sí, despois vemos. Bueno, a dos baches xa debatimos e a solución xa deron. Que pasa ca tirolina do Parque Infantil de Toscaña que leva estropeada desde principios... Está avisada unha empresa para arranxala. Tiñamos previsto que arranxara esta semana. Esta semana? Sí. Vale. O alumeado público do Concello continúa a presentar fallos de maneira recorrente, atopándonos cada día con diferentes rúas sin iluminación. Seguimos preguntando a que se debe a situación e cando teñen previsto dende o Goberno... Perdón. Bueno, a arranxar a problemática, tendo en conta que isto xa se prolonga durante moitos meses. Penso que estamos mellorando bastante na gestión, e xa, por exemplo, nalgúnas rúas xa se puxeron as farolas que estaban... Hubo un cambio de farolas que estaban rotas por diferentes motivos, e penso que ahora co tempo, que é moito máis fácil traballar con electricidade e todo eso, pois iremos mellorando na gestión. Hosti, que me equivoqué de... A ver, é que agora como hai que separar os rogos das preguntas e demais. Seguimos padecendo a problemática da carga e descarga en Julio Rodríguez Soto e iso é un caos e non, eu penso que non debería manterse no tempo eso, a descarga no medio da rúa que coincide que pois co tráfico desa hora da mañá, cos autobuses dos colexios e é algo que teñen que regular. Avisamos a policía para que fora regular ese no caso. No arranxo que ven da Julio Rodríguez Soto, que está adjudicada a empresa que nos dixo antes Adolfo, ven o pintado e queremos facer un carga e descarga ali abaixo que se respete. Ben. A falta de mantemento das beiras rúas, con baldosas rotas e afundimentos, pois está a provocar numerosas caídas e danos á veciñanza. Que planificación e que medidas teñen previsto adoptar? Pois temos previsto arranxar o máximo posible de rúas esta primavera, sobre todo esta primavera, ca brigada, cunha empresa e co obradoiro de empresas que vai vir para Carballiño, que precisamente vai para pintado e adecentamento de rúas, que son 10 persoas que van a estar 10 meses traballando. Ben, teñen data para a reunión coa Consellería de Sanidade e co conselleiro que, por fin, despois dunha pregunta feita por Noa Presas, diputada do BNG, dixo que no primeiro semestre iba a licitar o proxecto de non sei que, non sei canto, porque, claro, publicaron en todos os medios de comunicación como que se o conselleiro dixese algo. Respondeu, e espero que sexa rigurosa a resposta, que lle fixeron desde o BNG e se faga algo no Carballiño. Nós xa tiñamos conhecimento de que se iba a facer ese proxecto. Non o anunciaran. No, estamos esperando a ver se viña alguén e xa o presentábamos de paso. Claro. Se viña Noa Presas e yo facilitaba. Non se pode debatir nas preguntas, disculpe, señor alcalde. Nada, non hai problema.
Non temos data aínda para reunión con conselleira. A concejala pediu en varias ocasións a reunión e por aí non nos deron data. Bueno, Hai pues, conselleiros que son complicados. será mellor que lle pregunte no a presas logo. A ver, ahora vamos cos rogos, non? Como queira. Que? Sí, sí. Vale. A ver. O campo de fútbol da Uceira presenta un notable deterioro en xeral e na súa grada en particular, así como problemas de inestabilidade nos banquillos, que caen con frecuencia xerando unha situación de risco para os rapaces. Rogamos que o Goberno municipal leve a cabo unha revisión urxente do estado da grada e dos banquillos do campo de fútbol e adopte as medidas necesarias para a súa reparación e garantir a seguridade das instalacións. Porque Sí, estou totalmente de acordo. A Uceira merece unha millora pola cantidade de xente que pasa por ali, fíxose a millora da ACS, de agua caliente sanitaria e todo eso, gastouse casi 100.000 euros ali, cambiaronse os focos todos, a iluminación está moitísimo millor, un aforro energético bastante considerable, e agora nos fondos que operou vai unha partida de obras para ese campo e aparte queremos facer unha obra grande de ampliación dese campo, a ver se salira cunha subvención da Xunta. estou de acordo con vostede que necesitamos unha infraestructura a altura do Carballiño, pero asegurade os banquillos. Empezade por aí, porque caen, e se lle caen É que enriba un moitas rapaz... veces se moven. Se os aseguramos non é fácil de quitar esa problemática, porque a veces queren movelos de un lado a outro, porque lle interesa para diferentes partidos, e por eso tampouco queren anclalos, porque eu decía de anclalos xa directamente, pero non quixeron. Podo facer unha pregunta con Sí, sí. respecto a isto? Cando se diseñaron os banquillos e se elexiron, non se sabían que había que movelos e que tiñan que estar de pé? Digo eu, E xa porque... aguantan moi ben, o que pasa que cando ven moito aire poden caer, pero con moitísimo aire, senón non caen. Bueno, E teñen unhas pedras debaixo xa para que non caigan. pois esperemos que faga menos aire logo e non caigan. A existencia dunha aula de estudio adecuada resulta fundamental para facilitar o desenvolvemento das actividades académicas, regradas ou non, especialmente para o estudantado que precisa dun espazo tranquilo e axeitado para a concentración. Rogamos que o Goberno municipal habilite unha sala de estudo adecuada para o desenvolvemento das actividades académicas, ofrecendo as comodidades necesarias para que os estudantes poidan estudar nun ambiente tranquilo e coa imprescindible concentración, e non nunha zona de paso. É unha verdad que é unha cousa importante da biblioteca que tivera un sitio máis adecuado, pero fixeronse melloras bastante importantes que penso que van funcionando. Ahora queren abrir todo o día, os fines de semana, con a clave, e penso que son melloras que pouco a pouco vamos, pero a verdad que a min gustaríame chegar a ter un espacio mellor. O paso da Estrada Nacional 541 polo noso Concello presenta deficiencias en materia de seguridade viaria, especialmente nos accesos peonís e na iluminación en zonas de elevada afluencia como o pabillón Paco Chao, a residencia do Cornuval e o centro comarcal. Rogamos que o Goberno municipal inste as administracións competentes a aumentar as medidas de seguridade na Nacional 541 ao seu paso polo noso Concello, así como a mellorar con carácter urxente os accesos para peóns e a iluminación nas contornas do pabellón, da residencia, do centro comarcal e de todo o camiño para chegar a eles. O centro comarcal xa ven un proxecto para arranxalo que entra toda esta iluminación, unhas melloras moi importantes, casi 2 millóns de euros van para ali, non me acordo canto era, pero unha cantidad importante. Pedimos yo a conselleira polo menos a unión do que é o Paco Chao ca residencia Cornuval, dixo, ao final deunos a elegir entre varias cousas, elegimos outras cousas, pero deunos a posibilidade de con cartos municipais poder facer esa, polo menos a hacer a iluminación, que é unha cousa que temos que ver se temos cartos para facer. Pois canto antes.
Bueno, nos últimos tempos veñen detectándose deficiencias na recollida do lixo, levamos así moito tempo, e no estado de conservación e limpeza dos colectores, o que xera molestia a veciñanza e unha imaxe pouco axeitada dos espazos públicos. E vamos cara ao verán. Entonces, bueno, rogamos que o Goberno municipal adopte as medidas necesarias para mellorar a frecuencia e eficacia da recollida do lixo, así como o mantemento, limpeza e reposición dos colectores en todo o término municipal. Sei que a concejala está en todo momento estamos intentando ampliar o que é o período de recollida, pero non depende da Diputación. Ahora mismo vemos que é importante, sobre todo para verificacións e todo isto, o lixo mellorou, o mantemento, penso que mellorou, pero ainda pode mellorar máis. O entorno do Parque Infantil da Alameda sigue presentando necesidades de mellora en materia de seguridade e especialmente pola presenza do tráfico rodado nun espazo frecuentado por menores e familias. Rogamos que o Goberno municipal, dunha vez por todas, adopte medidas urxentes para reforzar a seguridade na zona, poñendo en funcionamento as cámaras de vigilancia, avanzando na peonalización das rúas do entorno e valorando o traslado da parada de taxis a unha localización máis axeitada. O que dicíamos en todos plenos, que estamos esperando que se acabara a hora esa para cambiar os taxis para outro lado e xa cerrar definitivamente o paso de vehículos. Ahora mesmo teñen un paso moi reducido en períodos moi concretos, pero a xente sigue pasando sin poder pasar, o sea, ilegalmente. Había que multar máis e estar máis encima da xente. Tras dar a coñecer os resultados das medicións do Garradón feitas no Conservatorio de Música e de acordo coa recomendación do especialista Alberto Ruano, resulta necesario instalar ventilación mecánica reforzada en cada unha das aulas afectadas para garantir unha reducción estable e segura da concentración de radón, tratándose ademais dunha solución eficaz e de baixo custe. Rogamos que o Goberno municipal valore a implantación das medidas recomendadas para reducir os niveis de garradón e garantir un ambiente seguro nas aulas antes de trasladar os rapaces ao conservatorio. Eso lo inventaste. Non. O de final non aparece. Calla un momento. Só vou falar. Digo que non aparecía isto no final. Como? Na pregunta non viña os rapaces no conservatorio que o inventaches, digo. Ai, bueno, engallenlle a volta ás aulas dos nenos. Bueno, home, xa non pasa nada, todo o contrario. Coméntoche, estaba lendo a pregunta, por eso decía que non a seguía o que me estabas preguntando. O Garradón, penso que xa é un problema solucionado polos medicións que houbo que deron positivo. Hai que intentar mellorar en todo o que se poda, sí, pero eu penso que ahora mismo xa se cumpre a normativa en Garradón, baixouse de 2.000, 3.000 a sitios de 200, e penso, polo que nos dixeron que cumplíamos e que podíamos levar os rapaces para lá. Todo o que se poda facer para mellorar, en ningún caso, este goberno vai valoralo, en ningún caso, o sea, se está dentro das súas económicamente se pode facer, non dude que se vai facer. Vamos a ver, eu non veño aquí a confrontar con isto porque a preocupación é importante e tampouco vou a decir que despois da obra non se reducise o nivel de radón, porque entonces non estaría atendendo a verdade. Ahora ben, os resultados e as recomendacións feitas por o experto que trouxestes foi que, ademais que non eran moi custosas, nas aulas que na aula 5 que dá 246 bequerelios metro cúbico, a aula 6 que dá 232 bequerelios por metro cúbico, a aula 7 297, a aula 8 317 que xa está por riba, isto que estou dicindo non é verdad. Por favor, non empecemos. Estamos... Pero isto non é o resultado que colgastes vos no taboleiro do IES número 1. Sí, pero... Sí, entonces, porque... Pero, vamos a ver, estánme dicindo que non é verdade e agora dis tú... Porque é verdade que está colgado no taboleiro... É verdade, pero non o que dices que dixo o señor. O que dixo foi que... Pero vamos a ver, se o máximo está en 300 bequerelios e en 317, 297... Mire, para o seguinte pleno traiga outra moción e falamos do tema sin problema ningún.
pero non é o momento de empezar. Eu non teño nin os datos aquí, nin lle podo Pois decir que está deberías, dicindo a verdade. pois deberías. No, porque E cada o reo- pregunta mira, o de 50 no, e eso non pico é unha pregunta. Teño que traer todo. Mira, eso non é unha... tuvemos unha reunión para falar desto. E vos mesmos non sabíades nin o que poñía no regulamento. E vamos a ver, os rogos... Vamos a ver, Lorena, de verdad, eu non te estou atacando, eu estou dicindo Por favor, que... céntrese no que está. Deixa a Lorena e acabe co pregunta o que quere. Por favor, estou falando con Sofía, acabe co seu... Mire, eu, porque non yo pido eu sola, senón que yo piden as familias, rogamos que... Pero eu agradezco que collades o micro e faledes. Non sei. Eu rogo que se amplíen e se reforcen as solucións de mitigación do gas radón nas aulas que están ao límite. Estou de acordo. Ahora mismo hai unha... Por exemplo, podese baixar o nivel... Ahora mismo temos que entra o aire, o 100 becquerelios. Podemos baixar a 50 ou a 20. A 100 é o que recomenda a OMS. Pero digo, podemos... O sea, temos un medidor que ao principio estaba a 300, por eso deron mal ao principio as cousas. Baixamos a 100 e o deron ben. Se baixamos a 20, salta antes a aireación. Por eso te digo que temos moito aínda cousas que se poden facer sin gastar nada, só cambiar o medidor. É o que pedimos. Vale, pois eso, sin ninguna dúda, vaise facer. Gracias. A existencia de farolas con luces fundidas en distintas zonas do Concello provoca unha iluminación insuficiente nos espazos públicos, xerando problemas de seguridade para peóns e vehículos. Rogamos que o Goberno municipal proceda con carácter urxente á revisión e sustitución das luces das farolas fundidas, co fin de garantir unha adecuada iluminación e mellorar a seguridade viaria e cidadá. Estamos facendo e queremos mellorar moito máis neste servicio porque ten que mellorar. E, por último, moitos pasos de peóns do Concello presentan un estado deficiente, falta de iluminación, e isto pon en risco a seguridade dos peóns, sendo necesario adoptar medidas correctoras urxentes. Rogamos que o Goberno municipal mellore con carácter urxente a seguridade de todos os pasos de peóns do Concello, e especialmente daqueles que presentan un estado máis deteriorado, garantindo así un tránsito seguro para a cidadanía. Terás en conta que a pintura que se vai facer toda, pois sí, é moi importante ter ben os pasos de peóns. Gracias. Gracias a usted. Ten a palabra, Adolfo. Vale, os órganos colexiados de marzo quedamos 12, 17 e 26, mantense? En principio sí, xa sabes que son os xoves de todos os meses, en principio se non hai un problema, serán así. Vale. Xa preguntou Sofía polo control do entorno da Alameda do tráfico, polo tanto, quedámonos con esa resposta, pero, bueno, esperar a que remate a obra implica moito tempo. Sería desexable tomar medidas de control antes. Como está o uso da estación do tren, esa famosa intermodal na que teñen que esperar as persoas ali fora como poden e cando poden? Pois está solicitado a Consellería a Dirección Xeral de Mobilidade, está negociando teño constancia que está negociando coa DIF para facer 5 dársenas ali fora e utilizar a estación de tren como estación de autobuses. Entonces, a obra que se fixo ali, que fixo o Concello nun espazo que gastou ali un diñeiro? O Concello non o fixo, fixo a Xunta. No, dentro da estación, Eso vai quedar como... Pero de momento non se está usando ni se pode usar. Ahora mismo non se está usando. Vale, rogamos se nos faciliten os informes da empresa de recadación dos anos que se vayan rematando. Creo que xa van 2, non? Sí, pero non se nos deu ningún. Non son públicos. Coño, Pepe, non sei se son públicos. Non sei. Vale. Costa darnos acceso? Presentaremoslo. Prefiro un enlace o expediente. Que teña todo o mundo acceso a él. Eu non nos busquei, pero, a ver, levamos 10 anos reclamando. Vale. 19, 10 non, 8. Fíxose algo, hai algún plan para as zonas inundables? Sí, ainda firmei outro día o plan de zonas inundables que nos dice planificar as cousas que podemos facer para arranxar problemas que podemos ter no futuro. Vale, algún plan para a beirarrúa da estrada de Ribadavia? Sí, como dixen,
temos que facer o proxecto, chegamos ao acordo, a ver se o cumplen, de un convenio ca Consellería para este ano. Vale, os parques para mascotas, falaba desde na zona do parque, se non lembro mal, pero non se soupo máis. Ou era noutra zona, mellor, non sei. Era no parque, estamos esperando a autorización de Confederación para que fora ali, pero aínda non chegou. Vale, as filtracións de auga en obras tamén feitas polo Concello como Eusebio Lorenzo, ou non feitas polo Concello, pero que debería facerse algo como a Rúa Bos Aires? Avisouse a brigada para intentar arranxalas. Son obras que son filtracións que son moi complicadas de buscar e de ca cantidad de auga que eu, estamos intentando arranxalas. Vale, dos baches xa falamos, paso a seguinte. O problema do vandalismo na zona de Flores, así, hai algunha decisión? Si, hubo unha detención da Guardia Civil, polo que nos dixeron, hai maior presencia policial, está avisada a Guardia Civil de diferentes casos que houve na zona. O tema da accesibilidade ao cementerio, hai algún proxecto, hai algunha idea de mellorala? Dentro dos fondos que operou, vai unha axuda á accesibilidade que aí queremos meter parte da obra de acceso ao cementerio. A obra da Rúa Ourense, cando está previsto que se resolvan as problemáticas que foron xurdindo, que entendemos que están na garantía, polo que nos dixeron? Non demos lle traslado a Confederación ten que ser a que, antes de firmar ao fin da obra, ata final, pois, ten que dar, a empresa tiña que arreglar as deficiencias. As deficiencias son pequenas, son mínimas, pero sí, a verdade que ten que arranxalas. Claro, como os baches que empezaron sendo pequenos e agora son grandes, é que empezan así as cousas. Entonces non esperemos a que sexan grandes, claro, é que sea a clave. Luces, na rúa principal a altura da Briox, fai anos que se quitou e non se puxo. Na rúa Partido de Carballiño en Bos Aires, igual, sigo mes tras mes pedíndolles, poñan algo provisional, pero que non queden esas rúas escuras. Son provisional, non queremos poñerlo xa definitivo, temos o meado xa preparado, a ver se acaban a obra. Algúnha fai 4 anos que falta, será mellor provisional, no, claro, sí, no definitivo. Non é unha cousa que queda oscura esa calle. Hai tramos que xa quería ver na rúa Partido de Carballiño en Bos Aires a según que horas. Cando poñemos aquí a falla de espazos para rapazadas, era problemas na Alameda, tamén é rogando que se fagan actuacións e se busquen habilitar espazos para rapaces de maior idade, digamos, porque claro, os rapaces de 10, 12 anos, 14 anos non teñen moito onde xogar, acaban xogando na Alameda e iso xa era, claro, ter no mesmo espazos nenos de 1 ano, 2 anos e os de 13, pois evidentemente xa era problemas. Entonces sería convinte pensar en novas áreas polo menos para eses rapaces nesas franxas de idade. Todo de acordo, estamos buscando. Vale, o problema co xiro de vehículos entre a Rúa Calviño e a biblioteca, isto non é tan difícil de solucionar. Xa se puxeron os pivotes. Puxéronse pivotes, cando? Non sei se os puxeron, iban a poñelos a Ledo, a poñelos outro... Puxos, ao final, os pivotes ali... Pero van poñer os pivotes para que non... Bueno, a ver se é verdade que se arranxa, porque é un problema doado, é un problema que se arranxa en unha hora. Como está a situación da estación de lavado que hubo que derrubar, a licencia mandada e demais? Pois non se fixo nada porque os propietarios non deixaron entrar. Cando se foi facer a obra de derrubo, pois os propietarios non deixaron entrar a empresa e levantouse acta e está no xulgado. E agora no xulgado, xa hai que esperar a que determine o xulgado que pasa con eso. Nos estamos esperando, xa desde o primeiro momento foi do xulgado o que nos obligou a facer o derrubo. Vale. As alegacións á liña de alta tensión de servizo dos eólicos... Non hai nada. Non tuvemos ninguna resposta. Por ahora nada. Bueno. Falamos de iluminación e limpeza no túnel da estrada do Irixo. É certo que, a parte da falla de iluminación, porque é unha zona pola que moita xente se ve obrigada a pasar, moitas veces está cheo de maleza as dúas beiras. Hai un rego e despois hai moita maleza e a xente prácticamente ten que ir polo mesmo carril por onde circulan os vehículos. Sería desexable unha limpeza axeitada e ao mellor se pode poñer un foquiño ali, pois non era tan complicado. O foco é complicado porque é propiedade da DIF e deu permiso xa. Vale, estáse tramitando. Xa nos deu permiso a DIF. Xa comentaron que van a actuar na rúa Gómez Román, teñan en conta tamén a falla de iluminación.
Seguimos pedindo que se busquen alternativas á praza de aparcamento para persoas con discapacidade que se suprimiu na Alameda, no entorno, non ten por que ser na Alameda mesmo, pero cerca. Hoxe falamos moito de asfaltados, mencionar como está unha parte da parcelación Maneiro casi excusado. Eso é un auténtico pecado. Non sei os veciños como non se enfadan aínda máis. Hai algo previsto? E ahora mismo a Urbanización Maneiro fíxose unha actuación o ano pasado e para este ano, depende dos cartos que haxa, ahora mismo non é... O sea, Non están é nas oracións. importante, pero ahora mismo non está nos que se van a facer. Non lle quero mentir. No, prefiro. Eu prefiro eu aos veciños, Pepe. Pois se vais a facer este ano, pois ahora mismo non está programado. Depende dos cartos, se pode facer, faise. Pois xa está, eso é unha boa resposta. Falando da parcelación Maneiro, que sabe o Concelleiro Medio Rural do tema, hai ali unha finca que fai moito tempo que se encheu de escombro, dunha obra municipal, por certo, e os veciños están fartos de reclamar que se lle solucione. Habería que xa dunha vez tomar medidas. Isto, botamos anos preguntando aquí por esa cuestión. Xa está. Hai que limpar aquela finca. Aquela finca encheuse de escombro do Concello, dunha obra municipal. Levaron aos camións do Concello. Ti estuveches ali e comprometiches hasta que o ibas a arranxar. Está extendido, pero eu creo que ainda hai que facer máis cousas, canalizar a auga, entre outras cousas. Vale. Michel. Vale, ben. Pois a eso me refería, Miguel. A eso me refería. Bien, esta xa me respostaron no último pleno, entonces podemos obviala. O da Rúa Puerto Rico tamén hai que facer algo. O problema da iluminación é grave. A falla de sinalización na caída do fondo xa... É dicir, eu non sei non conscientes que no fondo da Rúa Puerto Rico hai unha caída que vai directamente á Rúa Gómez Román, precisamente, e aquelo, pois sí, hai moitas veces coches aparcados, e o que conoce non hai problema, pero non estaría de máis sinalizalo un pouco mellor, porque un día vai vir alguén de fora e vai acabar dando a volta. Vai facer a circunvalación sin que haxa circunvalación. Vale, o tema da ampliación de Espiñedo, como está? Ampliación de Espiñedo. Pois estamos co pexón, no momento que estén legales os terrenos, pois actuaremos. Hasta que estén legales nós non podemos facer nada. Esta modificación do pexón, estamos no tramo final. Esperemos que vaya canto antes. Vale, bien. O local de Asdifica, é que son preguntas todas de 2, 3, 4 anos, o local de Asdifica que chegara a salir ao concurso, en que quedou eso ao final? Pois quedou deserto. Quedou deserto, pero volveus a sacar, porque les necesidade de local te seguían tendo. Eu non levei a negociación con eles, non sei como está, a verdad. Non quero mentir. Non sei como está. Eu hoxe vou facer as preguntas bastante tranquilo, pero se quedamos que ya pasamos por adiantado é para saber algo. Entonces, as que lle facemos novas... Chegaron o viernes. Chegaron cos 2 días de antelación que marcan, no, mandeinas o mércores, Pepe. Bueno, pues están registradas o mércores. Bueno, cando chas deron a ti outra cousa, se ves a data de registro, están registradas o mércores, como quedamos e como di o ROM. Entón, se as pasamos con antelación, pois é para que as respostedes, non para que digades que non tedes información. O enlousado da Rúa Carabel, que se gastaron 140.000 euros, canto se vai gastar agora para arranxalo? Está arranxado. Xa se arranxou? E canto custou o arranxo? Fixo a brigada, non? Fixo a brigada. Sí. Cantas reclamacións patrimoniais ten agora mesmo este Concello por caídas dos veciños? Pois varias, non sei o número concreto, pero vimos varias. Varias son moitas, pero se pode no vindeiro pleno darnos unha cifra concreta, para eso pasamos a pregunta por adiantado, non é tan difícil, E non é unha pregunta, non hai que contar as estrelas. Hai varias. É contar cada vez que nomean un abogado. Só están nomeando abogados. Estánse facendo ricos abogados co Concello de Carballiño. No, normalmente van para a Diputación. A Diputación, pero tamén cobran, non? Os da Diputación traballan gratis. Os da Diputación traballan gratis. Pa o Concello sí, pero alguén lle pagará, non? Alguén lle paga, con cartos públicos seguramente. Digo eu. O Concello non costa nada. Tamén te preocupas da Diputación. Entonces vámonos meter. Son cartos públicos, José. Son cartos públicos, non sei se eres consciente. Eu que preferiera que o Concello non tuvera 35 ou 40 xuicios ahora mismo. Xa, claro. Mira que feito. Cando che dá tempo, cando che dá gana esténdeste, cando non hai presa. Bueno. Reposición dunha farola no campo de festa de Modelos. Está arranxada. Está arranxado? Bien. A Rúa Río Sil, abandono total, maleza, mobiliario, todo desfeito. Sí, é unha rúa que vai ao parque que, a verdad, temos pensado arranxar.
Vale, polo que podemos escoitar en diferentes declaracións e aquí no pleno e tal, ninguén do goberno é responsable do cambio de farolas do balneario. Quen ordenou facer o cambio de farolas do balneario? Que O a ver cambio se de nos farol aclaramos. do balneario, pois foi o goberno, Pero alguén asina, quen asina? o arquitecto foi o que... O proxecto, pero alguén yo propón, o arquitecto non se levanta unha mañá, vende Ourense, o Sergio, e di, Pois non vamos sei a por cambiar que as está farolas. proposto, pero eso, Bueno, pues- falámoslo entre Alberto, alcalde e eu... Nada, vamos facer unha cousa que é máis doada. Imoslle pedir acceso ao expediente, facilítenos xa está, e aí están os papeis. é que non sei porque- que non firmou, pode, Claro, a mí firmei, pero- non eu tamén, mira. É que é Pero non curioso. creo, porque ese tema... Bueno, é verdade. É que queres, que che minte? Non, que prepare esas preguntas que para eso se fan, Pepe. Para eso se pasan por adiantado, de tanto que queredes cumplir co ROM, pois para eso se pasan por adiantado. E xa digo, están registradas do mércores, comprobo. As sentenzas desfavorables para o Concello referente aos EPIs e as horas extras dos traballadores. En que vai dar eso? Vai haber unha negociación con eles? Vais intentar non cumplilas? Porque Nos agora xa... cumplir. O que é unha sentencia temos que cumplir, xa o Bueno, sabes. entonces, que por eso, cal é o plan? Pois están ahora mismo están valorando o que teñen que pagar ya cada un, o sea, hai unha denuncia e está valorando o interventor canto costa ese E os pago. EPIs, que a sentencia di que hai que mercar os EPIs para ir aos incendios. O que Eso negabades xa falamos aquí con eles durante moito tempo. e xa quedamos en comprar os EPIs. Ah, bueno. Todo por leva de 6 anos. Bueno, a Seguridade Nacional 541 xa comentou Sofía. O inventario municipal de bens? Fixemos diferentes, eu mismo estuve falando con diferentes empresas para ver canto podía costar, o que teño diferentes presupuestos que hai que facer como un pliego para ver verdadeiramente o que queremos, porque pode ser buenos muebles, inmuebles, hai un montón de cousas que se poden meter ou non. Dependendo deso, varía moito o precio. Renovouse o contrato a empresa de control de pombas, canto cobra, e se o Concello ten datos de cantas pombas capturou e a donde van parar estas? O número de pombas non o sei, e onde foron parar, pois lévanas a outro, pues, creo que a entrada de Galicia, que a soltan ali nun... En donde? Xusto na entrada de Galicia, na zona de León, por o que me dixeron, non? Ah, vale. Vale, pensei que levaban... Un día falando contigo me dixeches eso. Gracias, Rosa, por fin algo de rigor. Van facer algo para frear o descontrol coas horas extras dos traballadores? Sí, xa o estamos facendo. Sobre todo con a policía, pois temos varias plazas para cubrir o que verdadeiramente temos problemas na policía, para cubrir plazas por mobilidade. Vale. Houbo terrazas de hostelería instaladas durante o ano 2025 sen licencia? Pois eu que sepa, non. Vale. Tamén... No, pero xa non me refiro a eso, No, que case todo o mundo monta máis mesas, sí, porque como non nadie pon a pegatina, pois ou casi ninguén. Pero bueno, eso a mí dame igual, é unha ordenanza que non se está cumplindo. Aprobar ordenanzas para non cumplilas. Tamén hai unha pregunta, hai unha empresa coa que se contrata habitualmente as orquestras e espectáculos, temos a sensación de que excede habitualmente os máximos legais. Algo que dicir a isto? Pois preguntei, nos dicen que é unha ventaxosa que, e aparte ten, as orquestras teñen dedicación exclusiva, depende do sitio, sí. Que non é dicir un ou outro. Entonces non pasa nada por exceder o máximo legal de contratacións, é dicir, a nivel de importe. Porque unha empresa de servizo hai un máximo anual, e senón hai que facer un concurso. Pois non o sei, a verdade é que non sei. Hai que falar co interventor que, a ver, que nos conta para o eso, próximo pero en pleno, ningún momento nos puxo ninguna pega. Para o vindeiro, hai reparos, hai reparos. Xa te digo eu que sí. Mira, para o vindeiro pleno, a ver se non o podes aclarar. Outro, bueno, isto creo que xa foi o mes pasado, 100.000 euros da Deputación para o Parque Etnográfico. Podenos decir canto vai investido ali? Sobre todo para acceso ao Parque Etnográfico. Sí, pero canto vai investido no Parque Etnográfico en total?
Pois nos últimos 10 anos, millóns de euros, eu penso. Millóns de euros. Vale, quedan dúas e despois unhas cuantas novas e rematamos. Os orzamentos do 2026 para cando? Pois ainda estamos en negociacións. Non sabemos para cando. Vale, o problema que xa falamos tamén no pleno pasado da auga na xesteira que se resolveu botando lodos a propiedades privadas, está resolto? Sí. Xa se resolveu. Vale. Pois vamos cas novas, veña, vamos rápido. Que estas, se non tes datos, pois esta sí é comprensible que non as respostedes. O hórreo que se derrubou en Flores aquí pretiño estaba protegido? No. Vale. As autorizacións para actividades na rúa, locais de hostelería do Luns de Entroido deronse a todos con mesmo criterio? Perdón? As autorizacións que pediron locais de hostelería para facer actividades ao Luns de Entroido respostáronse a todos con mesmo criterio? Aplicouse o mesmo criterio para todos? Vale, non, xa dixen, esta vaise repetir, pasaremos solicitude por escrito. Xa se limpou a fosa séptica de Mouriz? Tampouco sei, que non... Vale, non, Pepe, tranquilo, se tes a resposta ben, se non repetirín para pleno. Son cousas novas ou saídas dos decretos. Das pedras soltas só falamos. Está previsto, dúas preguntas con respecto ao lixo, está previsto aumentar a frecuencia de recollida no rural e vaise pasar un único recibo anual no 2026? No 2026 vai ser un único recibo de 80 euros para todos. Sí, o que pasa que se pode solicitar dividido en dos. Pero hai que pedilo, senón ordinariamente vai nun recibo de 80, e no rural, inda que se recolla unha vez a semana, van ser 80 euros igual. Xa, claro, bueno, pero non... Bueno. Perdón. Esta pregunta é sobre a pasarela do parque, que anunciaron a bombo e platillo o seu arranxo, que é de agradecer, está ben. Eu algunha vez tiña entendido que esa pasarela non era pública, pero, bueno, supoño que sí que será, pero chama moito a atención que se fixera toda a obra na parte visible e que a parte inferior quedara como está, chea de óxido, de maleza e demais. Despois de gastar, se non lembro mal, non quero mentir, 20.000 euros, non? 18.000 euros. 18.000 euros, penso que... Está previsto gastar outros 18.000 para arranxar a parte de abaixo? No. Nada abaixo queda así, como non se ve. Querenme explicar o da poda tirando en riba dos coches os restos? Eso sí que é difícil de entender. Pois foi unha empresa que caeron unhas ramas encima dun coche, fixeronlle unha foto e vos sacastes un No, foron varias en varios sitios e houve varias queixas de varios conductores. Vale, pois chamouse atención a empresa. Non foi unha illada que nos sacamos que non estamos aí detrás a ver o que pasa. Avisouse a empresa para que non fixera eso e que tuvera máis cuidado, porque non ten sentido. Si ten calquer problema calquera, pois a empresa ten que facer cargo dos danos que pode facer. Vale. Son vostedes conscientes de que se seguen mancando nenos nos columpios do Parque de Toscaña? De que segue habendo percances? Son conscientes? Non teño constancia. Pois deberían. Infórmense porque sí, ademais segue habendo perigo. Bueno, entendo que sí. Vos poñer en contacto cas persoas a que lles pasou. Por último, xa preguntou Sofía, vou facer a pregunta da forma máis constructiva que se me ocurre. Garanten vostedes que se cumplen todas as medidas de seguridade legalmente establecidas para o retorno das clases do conservatorio? Sí. Coas estancias que supostamente, según os datos que se penduraron, están rondando ou pasan dos 300 bequerelios, que se pensa facer? Quedan de almacén. Que van quedar de almacén. Entón, vostedes garanten absolutamente que eso é seguro? Técnicamente, sí. Fixes unhas medicións, son menos de 300, é seguro. Si non levaríamos os rapaces. Bueno, eso é discutible que en setembro xa o intentastes. A ver, é verdad ou non? Non fixemos nada novo. En setembro trouxestes todos os instrumentos para baixo. Non fixemos nada novo. Non cambiamos nada. Claro, pero en setembro... Pero estábamos seguros de que daba ben. O sea, estaba ben, Adolfo, inda que che doa. Sábelo agora daquela maneira, pero daquela non sabía, se iba de los traer igual. Ou senón non facían falta estes informes. Fixemos un estudio daquelas a 15 días, a 7 días. E a lei nos obligaba a 30. E como estaba dudoso el de 7 días, por eso hicimos el de 30, non por outra cousa. Estaba dudoso, pero vos anunciastes a bombo e platillo que as clases iban a comezar en setembro no conservatorio e baixastes os instrumentos. Sí, é verdad. Que vos moita duda non tiñades, non esperastes a duda.
resolvela. Vos xa tiñades idea de vir para baixo. Contamos que esa semana iban a dar ben todos. Por eso, é verdad, sí. E como queremos o mellor por rapaces, cando vimos que non daban... que son feitos. Sí, sí. Non vos enfadedes comigo polas cousas. Non me estou falando contigo, só faltaba. Bueno, digo eu, por qué? Bueno, pois gracias a todos. O pleno ordinario de febreiro.